Bos días a todos. Antes de iniciar a sesión plenaria, como presidente de Deputación, e supoño que en representación de todos os diputados que hai aquí presentes, quero trasladar o noso apoio e solidariedade á familia e aos amigos de Tatiana Vázquez, a nosa veciña de Castro de Rei, que foi brutalmente asesinada o pasado 9 de abril. Independentemente de cada un de nós participase nos últimos días en minutos de silencio e en concentracións, e mesmo estivese a carón da familia de Tatiana, como de seguro fixo o noso compañeiro alcalde de Castro de Rei, queremos manifestar a sempre repulsa desta corporación provincial a calquer acto de violencia e o que mantén conmocionada a provincia de Lugo e que rematou coa vida de Tatiana. E a mesma oller, onte aconteceu en Ferrol e lle costou a vida a outra galega como foi Marta Sequeiro. Desexamos que estes actos non se volvan a repetir e que os corpos de seguridade do Estado esclarezcan canto antes o acontecido, para que se faga xustiza. Ademais, permítanme que, antes de iniciar o pleno, faga un chamamento á responsabilidade de todos e cada un de nós. Estamos nunha institución que representa a máis de 350.000 lucenses nos 67 concellos da provincia de Lugo. E, tendo en conta o proceder das últimas sesións plenarias, pídolles que respetemos as ordes de intervención aos propios compañeiros, así que, como nos ciñamos a debater os asuntos de vital importancia para a nosa provincia, que de cada un dos grupos políticos trae a esta Deputación. E fagámolo por respeto a todos os lucenses e tamén por respeto a este organismo provincial que ten máis de 180 anos de historia. Así lle lo debemos aos lucenses e á propia institución. Por lo tanto, debemos ser un exemplo para todos os cidadáns. Moitas gracias. Señor secretario, comezamos o pleno co primeiro punto. Sí, a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o día 29 de marzo de 2016. 6 minutos o voceiro do Goberno. Vai haber debate na aprobación da acta? Sí. Segundo punto. Da Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos, proposta en relación co Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal e de estradas de 2016. 6 minutos o voceiro do Goberno. Ben, moi bons días. Traemos hoxe a este pleno a aprobación do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal do ano 2016. Destínanse un total de 4.481.983 euros. A diferencia de anos anteriores, os criterios e a ponderación para obter a puntuación difiren da do ano anterior. Consideramos que a poboación debera supoñer o 40% nesa puntuación, a superficie de cada concello o 30% nesa puntuación e as entidades de poboación o 30%. Nesa proposta suprimimos o 15% de esforzo fiscal que estaba contemplado en anos anteriores, entre outras cousas, porque eran unhos datos os que se manexaban que estaban obsoletos e, en moitos casos, pois nos remitían ao ano 2011 e ano 2012. As obras e servizos a incluir neste plan de obras e servicios poden solicitar a inclusión no mesmo de obras e servicios os concellos que sexan as obras que sexan de competencia municipal e que figuren como déficit na enquisa de infraestructuras e equipamentos locais con indicación do seu presuposto. O importe mínimo da inversión a realizar será de 18.000 euros con un mínimo de 2 obras. En canto ao financiamento, decir que a aportación do concello de cada concello será o 25% da cantidade que lle corresponde da Deputación.
segundo a distribución efectuada de acordo co apartado A. Decir tamén que dentro deses 4.481.983 euros, 800.000 van destinados á rede viaria provincial. Por lo tanto, a aportación total ascende a 4.481.983 euros, cuadriplicando, pois, a proposta, as cantidades de anos anteriores. É un plan, desde logo, que esperado, moi esperado, por todos e cada un dos 67 concellos da provincia que necesitan, como auga de mallo, pois estas inversións para esas pequenas obras de servizos de competencia municipal tan necesarios. Seis minutos o diputado non escrito. Era deputado nesa área e fai unha aportación que a nós tampouco tiña inconvinte en apoiar, que é baixando o importe mínimo de cada obra. Nesta comisión que acabamos de celebrar ás 10:30, o presidente indica que está de acordo en manter os criterios e indica que tampouco lle supón ningún inconvinte baixar a cantidade mínima por obra. Entón, evidentemente, dicimoslle, resolva as reclamacións, faiga un pleno extraordinario, este grupo renuncia ás dietas dese pleno extraordinario, aprobamos os orzamentos de xeito definitivo e aprobamos o plan de obras e servicios con esa modificación. Pero, despois, o presidente mudou de criterio e se non se aprobaban neste pleno, será porque realmente o único que lle preocupa é ter un titular e non responder ás necesidades dos concellos, pois decideu votar en contra. Cambio de criterio en minutos, non? Este escenario é bastante gráfico porque é un exemplo do que vostede entende pola normalidade democrática e probablemente sexa tamén un exemplo do que vostede entende actuar con responsabilidade nos órganos colexiados, como acaba de invitarnos agora, feito que, por suposto, non nos sentimos aludidos porque sempre actuamos con responsabilidade. Dito iso, faigolle unha proposta novamente, sendo e actuando con coherencia e pensando no que necesita a provincia. Traballe, resolva as reclamacións, que vai no ter bastante doado, aí sí que hai precedentes que incluso a este grupo se lle negou por falta de legitimidade, as reclamacións, non as emendas, que foi a primeira vez que ocorreu na aprobación provisional, traiga en unha semana, dúas, e aproveite a invitación que se lle fai novamente a traballar na mesma dirección. Se vostede aproba os orzamentos e non nos provoca aprobar con propostas que certamente nos informes non era doado incluso encontrar as cantidades, porque unha parte entraba en vigor o sábado ou domingo dos incorporacións dos remanentes, os orzamentos non pode ser unha aprobación definitiva porque non temos a cantidade aprobada de xeito definitivo, é dicir, non faiga unha chapuza, traiga nunha mesma sesión plenaria e adiántolle que con eses condicionantes terá un acordo unánime e unha imaxe de unidade que tanto necesita esa provincia. Deixe de provocar, deixe de buscar cambios para que os grupos que lle están pedindo con total coherencia aportacións constructivas non o apoyen, porque non o queremos. Vostede non é unha víctima, vostede é o presidente desta institución que ten a responsabilidade de sacar os asuntos adiante. E en comisións, de xeito responsable, fixemos as aportacións para ter un acordo unánime. Deixen o asunto sobre a mesa, aprobe os orzamentos, que é unha peza clave para poder aprobar o POS, e goberne con responsabilidade, porque se o fai así, este grupo que lle garantiza, ademais, a maioría nos seus acordos, porque temos 12 deputados, non terá ningún inconvinte en apoialo. Pero non utilice esta institución para provocar, utilicio para resolver os problemas que ten a provincia e acepte que necesita chegar a acordos con todos os grupos, acepte que ten que coller esas invitacións de diálogo e ten que asumir que non ten a maioría suficiente para resolver moitos problemas. Entón, non provoque, porque a cidadanía sabe perfectamente por que vostede non quere sacar os acordos adiante. Hoxe só nos queda unha conclusión. Vostede non quere ter orzamentos, vostede non quere ter un POS aprobado correctamente, porque quere seguir botándolle a culpa a outros de que non pode tomar
decisións nin pode resolver problemas, pero a xente sabe, porque todo o mundo recorda, o interese e o empeño co que chegou vostede aquí, que non resolve os problemas porque non quere, porque este grupo dalle instrumentos e dalle o apoio para resolver as necesidades dos concellos. Se eu estuve nesa comisión informativa, desa comisión informativa pois pódense sacar as conclusións que se queiran. Eu, unha conclusión que saquei xa na comisión, pero que saco agora coa intervención da portavoz do Partido Popular, é que, claro, non ten intención, vostedes intención de aprobar o plan de obras e servicios. Dicía usted que temos, falando de vostedes mesmos, que tiñan responsabilidade. Non, responsabilidade tena este goberno. Por eso traemos hoxe o plan de obras e servicios, porque é urxente, porque é necesario, porque fai falta para os concellos. Aí hai moitos alcaldes. Ao mellor era bon que falara tamén algún alcalde do Partido Popular, aparte de falar a alcaldesa de Mondoñedo e portavoz tamén. Quen está bloqueando ou quen trata de trasladar a imaxe de bloqueo e paralización da institución é vostede, señora Elena Candia. Ainda non me acordo dun xesto positivo que fixera en todo o tempo que leva na oposición, desde que marchou do goberno. Ainda non lle recordo ningún. Non lle recordo ningún. Agora que se hai que vinculalos aos orzamentos. É necesario, é urxente aprobar o POS. Leva un trámite, xa se explicou na comisión informativa, leva un trámite longo. Vostede non ten vontade de aprobar o plan de obras e servicios. Tamén será responsabilidade súa. Terá que responder tamén diante dos concellos, terá que responder tamén diante dos alcaldes e das alcaldesas. Creo que non pasa nada porque o POS se aprobará hoxe. Nos criterios, efectivamente, se falou obras, poñíamos a obra mínima de 18.000 euros. Bueno, se acepta o de 6.000, se poden agrupar. Hai facilidades a nivel técnico e administrativo, hai facilidades para iso que contempla a propia lei. Non creo que ese fora o problema. Pero o que pasa é que ustedes viñeron hoxe coa idea aquí, non vamos a aprobar o POS. Non vamos a aprobar o POS, vamos vinculalo aos orzamentos e vamos seguir 2 semanas, 3 semanas, 4 semanas, as que a vostedes lles dá gana. E non é así. A irresponsabilidade é pola súa parte. 3 minutos o deputado non escrito. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Eu recoñezo que todos temos que facer un esforzo por asumir o novo papel que hai nesta institución. O propio Servicios Xurídicos non lo reconoce en cada pleno, que hasta hai dificultades para xustificar moitas das decisións que está a adoptar o Goberno. Pero, mire, vostede non sei se estaba na primeira comisión, creo que non, en donde se puxo esta situación en riba da mesa. Debe de quedar moi claro, este grupo vai a esforzarse en que a poboación, ademais, o entenda así, que o que se pretendía traer hoxe aquí é a aprobación dun plan de obras e servicios sen orzamentos. Eu entendo que o presidente, que xa anunciou nos medios de comunicación, ten que intentar, polo menos, xustificar que está facendo algo. Eu entendo que os alcaldes e os veciños se están dirixindo a esta institución porque a parálise non ten precedentes. E todo o mundo sabe tamén que para aprobar os orzamentos, como se aprobou, ao final, pois, puido habelos levado en outubro ou puido habelos levado en decembro, non? Si algo sabe este grupo é que a capacidade de negociación e de diálogo do equipo de goberno é moi limitada. E a veces xa nos entran dúbidas se é que non teñen vontade ou é que non saben facelo de outra maneira. Porque eu creo que ningún presidente que ten unha minoría houbera rechazado a proposta que acabamos de poñerlle en riba da mesa todos os grupos políticos na comisión informativa. Ningún presidente sería con esa tozudez continuando levando a proposta cando o único que condicionaba a aceptar as emendas do deputado non adscrito, insisto que na cantidade mínima este grupo dixo claramente que non tiña ningún inconvinte en apoialo si se adoptaba por unanimidade, porque me parece moi importante que esta institución mande mensaxes á cidadanía de unanimidade e de unión.
e aínda así, sin ser unha das prioridades deste grupo, podería apoiala. Pero é que o propio presidente dixo que se decidía hoxe sin os orzamentos que lle valían. Se non se decidía hoxe, non lle valían. Iso, se non é unha provocación, como mínimo queda moi claro que non ten criterio. Porque se unha das razóns polas que cambia o POS, os criterios do POS deste ano, que eran máis ou menos pacíficos, dende o ano 2008, era unha aportación do propio presidente, e só por o feito de hoxe sacar un titular sin orzamentos, porque iso sí, sacaría a aprobación dun plan de obras e servicios sin orzamento para poñer en marcha o plan de obras e servicios. É moi doado. Vostedes traballen, resolvan as reclamacións, dentro de 3 semanas, cando teñan listo, traigo nesta corporación, temos primeiro o orzamento e despois aprobamos en que gastalo. Iso é o orden lóxico, como se fixo sempre, e como, ademais, para evitar este debate, que, insisto, creo que nada aporta realmente ao Goberno, novamente deixa entrever as súas dificultades en chegar a acordos ca oposición, as súas dificultades e descoñecemento nos procedementos de tramitación, porque decía outro día o presidente, é que nos paralizan os orzamentos. A cidadanía sabe que cunha aprobación provisional, por presentar unha reclamación, insisto que se presentou sempre, non hai ningunha paralización, hai que ter a axilidade de resolvela, como ten outras cousas cando lle interesa. Pero é certo que, por unha razón que non alcanzo a entender, este Goberno intenta, tamén lle anuncio que non o vai a conseguir, intenta dar esa imaxen de debilidade, de que non é capaz porque a malvada oposición non lle axuda, cando pleno tras pleno lle poñen en riba da mesa propostas para chegar a un acordo unánime, como foi o caso hai media hora. E cando lle digan, ademais, que os orzamentos son unha prioridade, pero non lle dice este grupo. Dícenllo as asociacións, dícenllo os veciños, que estamos chegando ao mes de maio, esta institución, por primeira vez, polo menos dende que eu estou aquí, pero probablemente en moitos anos, non ten os orzamentos aprobados definitivamente. E agora é culpa exclusiva do equipo de goberno, que non resolve as reclamacións e que non nos trae a esta sesión plenaria. Vostedes pretenden aprobar un plan de obras e servicios sin diñeiro, porque os orzamentos non están aprobados definitivamente. Pero a maiores pretenden facerse víctima cando son os únicos responsables deste desgoberno que os alcaldes lle transmiten día a día. Vostede probablemente non o sabe. E ao mellor, en algúns dos casos, intenta facer un esforzo por poñerse na pel de quen está gobernando un concello sin a axuda desta institución. Pero, dígolle, nós estamos aquí para axudar. Estamos aquí para suplir a donde vostedes non chegan, que de día en día deixan máis ocos. Estamos aquí para decirlle alto e claro como debe de facer as cousas, porque representamos a moitos alcaldes desta provincia e representamos a moita xente. Fixémoslle unha invitación, sen ningún tipo de amenaza, sen ningún tipo de intento de distorsionar a realidade, dicíndolle, aprobo os orzamentos e traigo pos. E vimos aquí o pleno as veces que faiga falta. Moitas gracias. Non quería insistir outra vez en que o POS ten unha tramitación amplia e longa. Eso foi polos motivos polos que o trouxemos aquí. Este era un primeiro paso. Creo que todo o mundo iba a entender. Os alcaldes e alcaldesas iban a entender. Eu non sei se vostedes tenen pensado seriamente apoiar o orzamento ou seguir poñendo zancadillas, porque estou seguro que se volva a haber outro pleno e lles poñemos en riba da mesa o que vostedes piden, van volver a meter a zancadilla, van volver a pedir algo, porque iso ven ocurrindo desde que usted está na oposición, ou non. Iso sabe todo o mundo, sabe todo o mundo. Despois de todas as concesións que este goberno fixo, aínda siguen, e siguen, e siguen. Home, vayan ás hemerotecas, están aí os xornalistas, vayan ás hemerotecas, vayan ás hemerotecas, que foi o que fixo o Partido Popular aquí. Home, pareceme mal, son ustedes desleales totalmente cos veciños da provincia, desleales cos concellos e desleales cos grupos políticos que estamos aquí representados. Son unhos desleais, son uns desleais. Eu xa me imaginaba, visto na situación en que están ustedes tamén ás veces por aí, que hoxe viñan a montala tamén. Hoxe viñan a montala tamén. Por favor, un pouquiño de seriedade, un pouquiño de seriedade.
Eu, no fondo, creo que ustedes están a favor do POS. Claro, houve que ir á comisión, dicir isto, dicir aquilo, están a favor. Como van a estar en contra de 5 millóns de euros para os concellos? Como van a estar en contra? Pero dígano, poñan a mão no corazón e dígano, e recoñézano. Esa é a miña postura e, desde logo, que lles pido lealdade. Por favor, lealdade, porque de bromas o Partido Popular xa leva unhas cuantas aquí nos meses que leva na oposición. Ben, unha vez debatido, hai unha emenda. No, perdón. Deixala sobre a mesa, unha Había petición do Partido Popular solicitud sobre de... deixalo sobre a mesa. Votos a favor sobre deixalo sobre a mesa? No, corresponde ao presidente declarar. Perdón. Uno, Pero Efectivamente. Entón, pasamos a votar a emenda. O dictamen da comisión, a emenda. Sí, declaramos de urxencia a tramitación do tema. E pasamos a votar a emenda. Presidente, eu non entendo iso da urxencia. O sea, eu non quero someter ao secretario o estrés xurídico-administrativo de cada pleno, pero eu entendo que aquí non hai que votar urxencia ningún. Hai unha proposta, hai unhas emendas, votanse ou non, e fuera. Non hai que declarar. No, A urxencia podo declarar eu. Que? Perdón, eu dixen ao señor presidente que había unha... Bueno, dixen ao señor presidente que me parecía que había unha petición formal, mentre non se retirase, de que o asunto quedara sobre a mesa. É dicir, o pos, en resumidas contas, o asunto. En consecuencia, antes de entrar a votación sobre o fondo, nin sobre as enmendas, nin sobre a proposta do Goberno, pois debe de declararse ou non de urxencia para poder entrar na votación primeiro da enmenda do señor deputado e despois na proposta do Goberno. E o señor presidente acaba de dicir que o declara de urxencia. En consecuencia, procede que primeiro vote a corporación a emenda do deputado non adscrito, nos términos en que está presentada, que foi desestimada na comisión informativa, pero que entendo que el mantén, polo que expresou antes, e despois a proposta do Goberno, claro. Pasamos entonces a votar a Entón, a emenda. votación a que nos someteu agora o presidente sobre se o asunto debía quedar en sobremesa non ten ningunha validez. Bueno, eu creo que foi aí unha error de expresión. Probablemente no réximen dos concellos, efectivamente, normalmente é así. No reglamento orgánico, ustedes saben que é o presidente a quen lle corresponde, según o reglamento orgánico, decidir sobre a urxencia ou non cando se pide que quede sobre a mesa. Claro, pero o presidente foi o que decideu e pideunos que No, foi o presidente o que decideu, non fuche, sí, o señor presidente foi o que nos invitou a votar. foi un erro meu, perdón, non sabía o procedimento, ahora mesmo non me acordaba do procedimento a seguir nese momento. Unha vez declarada a urxencia, pasamos á votación da emenda do deputado non adscrito. Votos a favor da emenda? Hai unha sola emenda ou son dúas? Como se sométese a mesma votación todo xunto? É todo xunto, non? É unha emenda, nada máis. Manter os criterios e a cantidade mínima. Aprobada a emenda. Ahora votaremos o procedería votar A aprobación a proposta, aunque en coherencia coa votación anterior parece que non faría falta, pero vamos, o lóxico é que se vote a proposta do Goberno. Podría facerlle unha pregunta, señor secretario? Ahora, votaríamos a proposta do Goberno enmendada. Podría facerlle unha pregunta? Autoriza as intervencións ao señor presidente. Señor presidente, podo facerlle unha pregunta ao señor secretario? En caso de que non prosperase o asunto que vamos a someter agora a debate, é dicir, a proposta do Goberno,
estaría condicionado co acordo que acabamos de sacar adiante da emenda. É dicir, quedarían os criterios do Plan de Obras e Servicios igual que o ano 2008, aínda que se sometera a debate en posterior sesión plenaria unha vez que os orzamentos estivesen aprobados definitivamente. Pero non... Neste momento acabamos de modificar os criterios que traía a proposta de presidente. Ben, a petición que fixo este grupo sempre foi que a aprobación do Plan de Obras e Servicios, con todos os seus criterios, se produxera cando os orzamentos estiveran aprobados definitivamente. Si neste momento a proposta que se vai someter agora a debate, que era a que traía a presidencia, cas correccións que se meteron vía emenda, non sae adiante, se somete a votación unha vez que os orzamentos estén aprobados definitivamente, non teríamos que volver a someter a debate os criterios. Podrían ser perfectamente válidos os que acabamos de votar agora. Eu entendo que sí. Se se aproba o POS cos criterios que definitivamente aprobe a corporación, pois evidentemente ese é un acto administrativo que, salvo que se revise por a vía de recurso ou por vía ou por outra vía, eso permanece no ordenamento xurídico. O único que hai é que hai unha parte da financiación do POS. Hai unha parte da financiación do POS que queda baixo unha condición suspensiva da aprobación definitiva do orzamento provincial, verdad? O presuposto prorrogado na cuantía que pode dicir a señora interventora, máis a suma da modificación de créditos, é definitivo. Non sei se é claro. Señor presidente, se é posible unha aclaración a este respecto ao señor secretario. Me parece que a resposta non concorda exactamente co que quería preguntar ao Partido Popular, quizáis por ocultar a verdadeira definición que busca do seu sentido de voto. Creo que a pregunta en concreto é: se este pleno por maioría, rechaza a proposta que agora se vai a someter a votación, mantense o ditame da Comisión Informativa e as enmendas aprobadas por 13 diputados a ese ditame, ou, pola contra, recházase o ditame da Comisión Informativa e para a aprobación do POS nunha vindeira sesión plenaria hai que proceder a unha nova proposta ou ten que necesariamente ser exactamente a mesma proposta que hoxe que se acaba de enmendar. Eu entendo que a votación que se vai a producir agora, se resulta o voto favorable, no momento en que haxa disponibilidade orzamentaria, se aplica nos termos en que foi proposta e enmendada, se é rechazada polo Pleno, queda extinto o ditame da Comisión Informativa, que ao fin e ao cabo é o que votamos, co cual procedería unha nova proposta que pode ser a mesma ou diferente. E esa creo que é a pregunta que temos que concretar. Nós sabemos que o voceiro do Partido Socialista é moi atrevido, corrixa as xuezas, corrixa os secretarios, pero que corrixa tamén, poña na súa boca o que eu dixen. O secretario explicouse correctísimamente, damos por satisfeita a contestación e non quero ninguna maior aclaración á miña pregunta. Vostede pregunte o que considere, pero non pregunte o que preguntou o Partido Popular. De feito, agradecinlle a contestación e está perfectamente informado. Ben, pasamos logo á votación do punto. Efectivamente, hai unha emenda aceptada, por tanto, a proposta de aprobación do POS dos criterios, salvo que agora se vote en contra, pois vótase, claro, enmendado. E se se vota en contra, efectivamente, queda desestimado e volverá á sesión cando o presidente o estime oportuno e cos criterios que se estimen oportunos. Ben, votos a favor do punto do orden enmendado. Votos a favor? A ver, claro. A ver,
A ver, si eu creo que está claro, si ustedes enmendan un punto, votarán a favor. Ou non? Home, A ver, vamos a... vamos a votar o punto do orden do día ca emenda, ca súa emenda. O que vamos votar agora é a proposta emendada, non? E o posto a emenda. Vamos a ver, eu vou dicir, eu non intervinen hasta ahora, teñen unha proposta de consenso para traer o pos cando teñen aprobados os presupostos. E aí, con estes criterios que hoxe, bueno, non tiveron unanimidade, porque ustedes non votaron a favor. Con estes criterios, eu vou votar a favor, mentras non. Entonces, eu vou votar en contra da proposta de aprobación do pos. A ver. Votos a favor do punto do orden do día enmendado? 0. Abstencións? Contra? Nosotros sí. Está ben o detalle. Así goberna, presidente, así goberna. Obviamente non queda aprobado o orden do día. Ustedes votan en contra da emenda que lle votaron a favor. Votan a favor. Votan. Segundo punto do orden do día. Terceiro, é un punto que teño unha petición do terceiro punto do orden do día, hai unha petición do portavoz do BNG que quede sobre a mesa. Sí, aceptamos que quede sobre a mesa, felicitamos a proposta do delegado, eu creo que era unha ordenanza efectivamente que se había presentado sin estudio, con moitas presas, así o pedimos na comisión informativa, creo que xeraba unha inseguridade xurídica para esta corporación e, por tanto, felicitámonos e felicitar porque quede e pode buscar o consenso que non atopamos no outro punto. Gracias. Non sei, nada. Cuarto punto. Proposta do Goberno provincial para a axilización da tramitación administrativa de licenzas en Rede Natura 2000 e no ámbito de protección dos camiños de Santiago. Sí, señor presidente, bos días. Dende o Partido Popular solicitaríamos que se retirara esta moción por entender que se está debatindo no Parlamento de Galicia a Lei de Protección do Patrimonio Cultural que supera esta moción e recolle xa o que se solicita nesta moción. Pero esta non é do patrimonio cultural, non? Eu creo que é da Red Natura. Aféctalle, pero non é solamente deso. Non sei o vocero do PSOE que opina. Vamos a mantela. 6 minutos o vocero do PSOE. Grazas, presidente. Bos días, deputados e público que nos está a seguir. A proposta que imos a debater agora pretende mellorar unha situación que na actualidade está a prexudicar a moitas persoas que viven nun territorio digno de protección como pode ser a Rede Natura 2000 ou os diferentes camiños de Santiago. Antes de que houvese ningunha dúbida ao respecto, quero deixar moi claro que a nosa postura diante destes valores que honran e valorizan o noso territorio é a de protección. Temos a firme convicción de que os recursos naturais e patrimoniais que temos deben manter e mellorar a súa calidade. Nese sentido, creemos que a Rede Natura creemos na Rede Natura e na protección dos camiños, non? E creémolo non por unha mera ideoloxía conservacionista, que penso que sempre convén ter diante de recursos que deben ser protegidos. Creémolo porque sabemos que eses recursos, que eses valores ambientais e patrimoniais, deben servirnos de eixo do noso desenvolvemento económico como sociedade eminentemente rural. E pensamos que esa é precisamente a esencia destas dúas figuras de protección. Sin embargo, estou segura de que coincidirán vostedes comigo, deputados, moitos de ustedes, alcaldes, que os procedementos administrativos necesarios para a legalización de obras neses territorios poden ser, a veces, un auténtico calvario.
en moitos casos tamén incomprensibles, pero en calqueira caso, como explica o texto da proposta, a nova lei do solo, a lei 2 de 2016 do 10 de febreiro, cita como solo rústico de especial protección, entre outros, os espacios naturais e os de protección patrimonial. Polo tanto, tal e como dice no seu párrafo 2 do artigo 36, en todo caso, no solo rústico de especial protección, será necesario obter a autorización ou informe favorable do órgano que teña a competencia sectorial correspondente con carácter previo á obtención do título habilitante municipal. A Lei 3 de 1996 de protección dos camiños de Santiago insiste tamén no mesmo sentido, dicindo que nas zonas laterais de protección previstas no artigo 6.1 desta lei non se permitirán máis usos cos que sexan compatibles coa conservación do camiño, logo de autorización expresa en calqueira caso da Consellería de Cultura. Esta situación obriga a que tanto a Consellería do Medio Ambiente, no caso de Rede Natura, como o Comité Asesor do Camiño de Santiago, no caso dos Camiños de Santiago, que dependen ambos os dous da Xunta de Galicia, teña que emitir unha autorización ou un informe favorable con carácter previo ao outorgamento de licencia municipal. En todos os casos, tanto obras maiores como obras menores, non? Evidentemente, isto ten sentido, nos o defendemos cando se trata de obras de entidade ou de algún carácter complexo que ocupa ou interfira nestes territorios. Pero supoño que estarán vostedes conmigo que non o ten cando estamos a falar de obras menores, tales como poden ser o cambio de portas e ventanas, o pintado de fachadas, reposición de tellados e lousados, instalacións ou cambios de canalóns. Cando estamos falando de estas pequenas intervencións, lévanos a unha situación moi perigosa, porque caemos no fracaso da filosofía que pretenden estas figuras. Non podemos esquecer que, por riba do incremento dos costes económicos e en tempo que a estas persoas lle poden supoñer facer trámites deste tipo neses territorios, está tamén a posibilidade incluso de poder perder subvencións que financien eses proxectos de investimento. É evidente que tanto a Rede Natura como o Camiño de Santiago precisan da poboación para existir, para manterse e mesmo para mellorar a súa calidade de conservación. E é unha realidade hoxe en día que moita xente está a rexeitar as figuras de protección porque, lonxe de verse beneficiadas por elas, supóñenlles unha carga. E non estamos a falar só de iniciativas cuyo fin é un ánimo de lucro, que podíamos poñernos, se acaso, un pouco máis estrictos. Estamos a falar da simple mellora das vivendas que habitan, que, por outra parte, en moitas ocasións, precisamente, veñen a mellorar o estado de conservación destos bens e, polo menos, a súa visión paisaxística. E é evidente, por suposto, non o podemos negar, que se un comité asesor do Camiño de Santiago que se ven a reunir unha vez ao mes ten que revisar cada expediente, sexa cal sexa a intervención que se está propoñendo, ten que revisalo para toda Galicia ou na Consellería de Medio Ambiente ten que revisar cada unha das intervencións que se poidan facer en Rede Natura, é evidente que o retraso está xustificado. Polo tanto, pensamos que hai que buscar algunha alternativa, algún camiño que acorte esta situación. Pensamos, polo tanto, que non só é posible, senón que é moi positivo ter un catálogo de actuacións no territorio autorizables, que poideran ser perfectamente legalizables dende os técnicos do Concello, dende os servizos técnicos de Concello. Hai unha aproximación a isto do que lles estamos falando, que sería, por exemplo, a Guía para a Protección do Camiño de Santiago, onde se recollen precisamente unhas recomendacións para planes e proxectos que se vayan a cometer neste territorio, pero non ten forma xurídica. Agora me fala vostede que se está a debater unha lei que vai a cometer este tema. Levamos desde o ano 96 esperando polo plan especial do Camiño de Santiago, que sí, efectivamente, estaría en capacidade de regular estes asuntos. Como non temos todavía o plan especial, pedimos, e apelando a ese espírito constructivo e de interés pola unanimidade do que sempre presumen, pedimoslle o voto favorable para esta proposta na que se pretende instar a Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria a que axilice a tramitación de obras menores nos concellos mediante unha orde que regule estas actuacións de escasa entidade constructiva, de xeito que non precisen a autorización do Comité Asesor do Camiño e que se reduzan os tempos de tramitación para o resto dos expedientes.
De mesmo xeito, tamén se lle pide á Consellería de Medio Ambiente que regule unha serie de intervenciones que non terían impacto ambiental, sino incluso que mellorarían precisamente a calidade ambiental do territorio, reducindo eses procesos e do mesmo xeito se axilizarían tamén as legalizacións de expedientes de obras maiores. Ademais, tamén pedimos que se marque un prazo máximo para que calquera intervención sectorial no territorio se emita nun prazo máximo transcurrido o cal se entendera concedido por silencio positivo. Por ahora nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. 6 minutos o vocero do PP. Ben, bos días a todos de novo. É unha mágoa que traigan vostedes unha moción aquí que só busca o oportunismo político cando é outra institución como é o Parlamento de Galicia no que a día de hoxe se está debatindo tamén unha lei e se aprobará definitivamente que xa regula o que vostedes plantexan na súa moción. Fala vostede das solicitudes en Rede Natura. Sabe vostede o decreto 37 de 2014 do 27 de marzo no que se declaran zonas de especial protección os lugares de interés comunitario en Galicia e se aprobou o plan director da Rede Natura contempla no seu artigo 68.1a os usos e actividades permitidos. Léolle na súa literalidade que di la ejecución de los trabajos necesarios para mantener los terrenos, urbanizaciones, edificaciones y carteles en condiciones de funcionalidad, seguridad, salubridad, ornato público y habitabilidad, según su destino y conforme a las normas de protección del medio, del patrimonio histórico y de la rehabilitación por sus propietarios. De igual modo, las obras que sean precisas para adaptar las edificaciones y las construcciones al ámbito relativas al acabado, conservación, renovación o reforma de fachadas o espacios visibles desde la vía pública, limpieza y vallado de terrenos edificables y retirada de carteles u otros elementos impropios de los inmuebles cuando sean ordenados por el ayuntamiento correspondiente. Esos son usos y actividades permitidas. Ao mesmo tempo, no artigo 25, que leo tamén na súa literalidade, di los usos permitidos non requieren autorización del órgano autonómico competente en materia de conservación de la naturaleza, sin perjuicio del resto de autorizaciones sectoriales. Co cal, ese tipo de cambios en cuberta, fachada, ventanas, fiestras non requiren de ningún tipo de autorización. Ao mesmo tempo, como lle decía antes, estás a debater hoxe a nova lei de protección do patrimonio cultural e precisamente aí deberían estar vostedes máis coordinados cos seus compañeiros deputados autonómicos, son eles os que teñen que debater esa lei, os que teñen que presentar as propostas e facer que sexa unha mellor lei, non? Ven a suplir unha lei do ano 1995, efectivamente, unha lei que cumpliu un obxectivo moi bon, que é concienciar aos cidadáns e as administracións na protección do patrimonio cultural. Ao mesmo tempo, tamén ten eivas, e, desde logo, que si se produciu unha excesiva burocratización e ralentizou moitas obras, pero, de feito, esta nova lei o que ven é a suplir eso. E o que ven é a dotarnos aos concellos tamén dunha habilitación legal para que os concellos poidamos autorizar intervencións en determinados bens catalogados. Búscase unha nova axilización e adaptar a Lei de Protección do Patrimonio Cultural ao tempo en que vivimos, ás novas tecnoloxías e ao século XXI. A nova lei ven de patrimonio incluye a súa regulación e modifica a Lei 8.1995 de 30 de outubro de Patrimonio Cultural, a Lei 3.1996 de 10 de maio de Protección dos Camiños de Santiago e a Lei 12.1991 de 14 de novembro de Traballos de dotación artística nas obras públicas e nos camiños de Santiago da Comunidade Autónoma de Galicia. A partir de agora non será preciso tampouco a intervención das comisións provinciais para ese tipo de obras. Lóxicamente, coa habilitación legal que se lles dá aos concellos, o que se vai a lograr é unha maior axilidade administrativa e implicación de todas as administracións na protección do noso patrimonio cultural, ao mesmo tempo que se garante unha maior seguridade xurídica para a cidadanía. É unha interlocución moito máis próxima co cual se facilita a vida aos cidadáns, que é do que se trata. Apóstase por unha colaboración interadministrativa entre a Administración autonómica e a Administración máis próxima aos cidadáns, que son os concellos. 3 minutos. O diputado non ha escrito. 3 minutos o vocero do PSOE.
Vamos a ver. Os procedementos legales que están en marcha non son impedimento para poder seguir facendo isto que vai a ser moito máis áxil posiblemente que a aprobación desa lei. A realidade actual é que calqueira intervención que se queira facer en territorio de Rede Natura ou que se queira facer en territorio de protección do Camiño de Santiago obliga a pedir un informe favorable tanto ás Consellerías de Cultura como á Consellería de Medio Ambiente. Eu entendo que se este tramitando esa lei e entendo que debe facerse así. De feito, como xa dixemos, estaba prevista desde a Lei de Patrimonio de 1996. Pero en tanto non se remate eso, e veremos en que términos se remata, unha orden clara e concisa do que son as obras e intervencións menores e como teñen que executarse para que os concellos poidan facelo sen ter que estar pedindo ese informe favorable que hoxe, por hoxe, teñen que estar pedindo. Que non quere dicir que vai a ser negativo, porque de feito non o é. Para lousados de viviendas, para repoñer as tellas ou as lousas das vivendas, estáse concedendo o 100% deses permisos, o informe está sendo favorable, pero con moito tempo de retraso con respecto noutros territorios que non teñen que pedir ese informe. Entón, trátase de ter unha ferramenta que permita axilizar esas intervencións pequenas que, ademais, favorecerían precisamente este territorio. Polo tanto, non é unha cuestión de oportunismo político, nin é unha cuestión de nada, é unha cuestión de mellorar a vida dos nosos habitantes directamente, en primeira instancia, e, dende logo, de protexer tamén estas figuras de protección que hoxe en día teñen moi mala fama por parte da poboación, porque só perciben, como digo, por parte delas uns prexuicios, porque lonxe de ter esas compensacións económicas que se supón que tiñan que ter por ter unhas limitaciones do uso do seu territorio, están tendo moitas trabas administrativas e perdendo moita financiación. 3 minutos, o vocero do PP. Ben, volvo a reiterar o mesmo, é unha mágoa que estemos debatindo nos aquí hoxe esta moción cando se está facendo ao mesmo tempo no Parlamento de Galicia que quen ten a competencia é onde debería facerse dese xeito. Repito o mismo, esos usos permitidos en Rede Natura están contemplados e non necesitan autorización. En aquelas que son autorizables requires un prazo mínimo de 3 meses, lóxicamente, porque para o informe e autorización necesaria os funcionarios que teñen que visitar e facer a inspección, lóxicamente, tendo en conta todos os expedientes que tramitan, un prazo mínimo de 3 meses é indispensable. Igual que nos concellos tamén temos retrasos se non executamos as cousas automáticamente, senón que temos que seguir un orden, lóxicamente tamén en conservación da natureza, e tendo en conta que son cantidade de expedientes para toda Galicia, un prazo mínimo de 3 meses é fundamental. E para as outras actuacións xa é automático. O mesmo pasa co Camiño de Santiago, coa nova Lei de Protección do Patrimonio Cultural, xa se vai evitar para esas actuacións de cambio de fachadas, fiestras, portas, cambios de lousados, non vai a requerir a reunión do Comité Provincial para esas autorizacións, co cual xa está recollido o que vostedes plantexan nesa lei e sigo dicindo yo mismo, é no Parlamento de Galicia onde os seus compañeros diputados teñen que aportar ideas para mellorar esta lei e no propio debate de esa lei. Un minuto, por do PSOE. Bueno, eu penso que primeiro apelan a unanimidade, a ser constructivos, e despois se escabullen de facer o seu traballo, non? Hai unha realidade no territorio que eu penso que vostedes deberían coñecer, porque, de feito, moitos de vostedes son alcaldes en zona con territorio de Rede Natura e con territorio nos camiños. Hai unha realidade e é que os veciños están a sufrir unha situación excesivamente lenta e agravante por pedir unha licencia tan sencilla como pode ser un lousado ou cambiar uns canalós ou calqueira tipo de intervención que, ademais, é favorable que se faga, como pode ser o tema das ventanas en temas energéticos. Que se está debatindo unha lei, perfecto,
perfecto que se debata unha lei, pero nós queremos algo que seña xa moito máis concreto e non esperar a que se eternicen os debates e non se acabe de facer algo. Ademais, que descoñecemos exactamente hasta que punto esa lei pode concretar os aspectos dos que estamos falando. Aquí hai unha problemática que nós, representando os nosos alcaldes e os nosos veciños, temos que defender, e é que se poñan os instrumentos necesarios para que se axilicen estas licencias. Como usted me está falando de 3 meses, que leva 3 meses, a un concello non lle leva 3 meses ir a ver un lousado para ver se efectivamente é un lousado ou é que vai facer un rascacielos. Trátase de axilizar a vida e facilitar a vida da xente que vive nestes territorios no canto de facerllela máis complicada. Ustedes están de acordo con eso ou non están de acordo con eso? Eso é o que ten que dar claro. Ben, unha vez debatida a emenda, pasamos a proposta, pasamos a votación. Votos a favor da proposta? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a proposta. Quinto punto. Proposta do Goberno provincial sobre o financiamento dos concellos galegos. 6 minutos o voceiro do BNG. Ben, esta é unha proposta sobre o financiamento local, un tema moi debatido que creo que no que todos debéramos coincidir. E, de feito, coincidimos. Outra cousa son os posicionamentos políticos despois en cada institución onde se debate, non? Os concellos de Galicia son claramente discriminados no reparto de financiamento local, o que perxudica directamente a veciñanza e obríganos, polo que dicía antes, a ter un compromiso que poña fin a este sistema, non? A participación dos concellos nos tributos do Estado, a través da participación nos ingresos do Estado, o chamado PIE, é unha liña financeira que está garantida polo artigo 142 da Constitución, que ten como principal finalidade contribuir cos recursos suficientes para que os concellos atendan as súas competencias locais. Ademais destes tributos propios, a PIE é o recurso financeiro máis importante dos concellos. Os concellos recaudan IBI, recaudan IAE, recaudan imposto de vehículos, plusvalías, pero, aparte deso, a porcentaxe máis grande pois ven desto do PIE, non? Que estaba buscando o nome exacto, non? O PIE, polo tanto, é unha liña financeira moi importante para as facendas locais, pero as fórmulas empregadas levannos ao ano 2004. É un sistema desde o ano 2004 que xenera uns desequilibrios exagerados que prexudican notablemente, como decía antes, aos nosos concellos. Según cálculos, entre o período 2004 e 2015, estímase que os concellos galegos recibiron menos 1.376 millóns de euros menos do que lles debera corresponder. Na previsión de entregas po 2016 por comunidades autónomas, Galicia, que representa o 6,24% da poboación do Estado, apenas recibirá o 5% dos recursos do PIE. Isto significa que os concellos galegos recibirán de media 209 euros por habitante, 50 menos que a media do Estado. Por este motivo, os concellos galegos no seu conxunto, perderán este ano outros 136 millóns de euros, segundo esta estimación, elevando xa a 1.512 millóns o que deixaron de percibir nos últimos 13 anos. E no caso das cidades galegas, a discriminación aínda é máis grande, non? Reciben solo a mitade por habitante respecto ás grandes cidades do Estado, como Madrid, Barcelona, Málaga, Sevilla, Valencia ou Zaragoza, que representan o 16% da poboación e reciben casi un tercio, 32,8%. Consideramos, pois, que é necesario e urxente unha reforma do actual modelo de financiamento local para que se recoñezan as nosas características e necesidades. Desde logo que xo temos debatido moitas veces, noutros plenos en que se debatía
o pos, de canto nos debera corresponder por parte do Estado, porque non ten o mesmo custo dar un servicio nun concello da Meseta que dalo nun concello de Galicia. Neso creo que coincidimos todos. E dito seña de paso, o Estado pois desentendeuse tamén no pos, que é algo que xa dixemos o ano pasado e hai 2 anos tamén. En concordancia tamén coas demandas da FEGAN e tamén do propio Parlamento Galego, desde o Goberno da Diputación presentamos a seguinte proposta, que é que o Pleno da Diputación de Lugo insta a Xunta de Galiza a demandar a reforma do actual modelo de financiamento local de acordo con 3 criterios. Primeiro, proporcionar máis recursos aos concellos galegos. Segundo, adoptar os criterios de dispersión e avellentamento da poboación para o reparto da participación no PIE, por se tratar de factores que repercuten de xeito determinante sobre o custo dos servicios que prestan os concellos galegos. En terceiro lugar, transferir á Xunta de Galicia a cuantía correspondente ao PIE para que sexa a Administración galega a que realice o reparto destes fondos entre os concellos. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. É coñecida a vontade expresada no seu día polo Goberno do Estado de adiar a negociación sobre o novo sistema de financiación local hasta despois de celebradas as eleccións nacionais. Tamén é sabido que o resultado nesas eleccións imposibilitou ata o momento unha nova investidura e, consecuentemente, o Executivo sigue exercendo en funcións ata que se constituya un novo goberno, ben saído dunhas novas eleccións ou, con posterioridade, á celebración dunha nova cita electoral. Resulta a todas luces evidente que un goberno en funcións non pode impulsar un novo marco de financiamento para as entidades locais e, polo tanto, haberá que esperar un momento máis oportuno para facer valer as razóns que asisten os concellos galegos nas súas xustas reclamacións. Chegado este momento, como xa se ten expresado tanto desde a FEGAN, o Partido Popular está totalmente de acordo con estas reclamacións, como desde o propio Goberno galego. No Parlamento de Galicia deuse cumprimento do acordo alcanzado, en concreto na Comisión Terceira, o 9 de abril do pasado ano, no que a demanda que hoxe se nos presenta aquí, o Parlamento de Galicia a aprobou por total unanimidade. Naquele acordo, o que se pedía era, primeiro, proporcionar máis recursos aos concellos galegos, adoptar os criterios de dispersión e avellentamento da poboación para o reparto da participación nos ingresos do Estado, o sea, o coñecido como PIE, por se tratar de factores que repercuten de xeito determinante sobre o custo dos servicios que prestan os concellos galegos. E terceiro, transferir á Xunta de Galicia a cuantía correspondente ao PIE, para que sexa a Administración galega a que realice o reparto destes fondos entre os concellos. Ou seja, exactamente o acordo que hoxe nos traen ustedes aquí. Mentres chega ese momento, hai que decir que no marco das competencias autonómicas, a Xunta xa traballou e traballa para mellorar o financiamento das entidades locais en Galicia, con medidas que xa todos coñecemos como garantir durante os últimos 5 anos a aportación ao Fondo de Cooperación Local a pesares da caída na recaudación, que debería, por un lado, levar aparellada a caída proporcional dos recursos para este fondo. Sin embargo, mantivose intacto, suplementando en 21 millóns de euros a aportación autonómica para manter unha dotación anual de 113 millóns de euros, que é o que pon a Xunta de Galicia dentro do Plan de Cooperación Local. En este ano 16, o fondo volve a incrementarse de novo en 3 millóns de euros para alcanzar un montante total de 116 millóns de euros, e isto frente a outras autonomías dirixidas por gobernos progresistas que viron como os fondos adicados aos concellos se mantiñan conxelados, entre elas, por certo, Andalucía, que recentemente era posta como un exemplo de bo facer por algún destacado munícipe socialista galego. Tamén, mediante achegas aos concellos galegos a través do Fondo de Compensación Ambiental, desde o ano 2010, máis de 78 millóns de euros, se incluímos os importes correspondentes ao ano en curso, foron fondos derivados do canon eólico que, por outro lado, tantas críticas recibiu no seu momento. En definitiva, o Partido Popular ten un claro compromiso, ese compromiso respaldámolo na Xunta de Galicia, respaldámolo no FEGAN e, por tanto, vámolo a respaldar aquí. O Partido Popular no seu conxunto, e este grupo provincial máis si cabe, sempre estaremos na defensa do municipalismo. Estar na defensa do municipalismo é estar na defensa da súa financiación. A clave está en que todos os concellos teñan unha financiación acorde co que costa prestar os seus servicios.
Hai un problema, é ben certo que o goberno anterior non quixo abrir o melón da financiación local. É certo que o Partido Popular en tempos de crisis, pois, con menos fondos que repartir, era un momento non propicio. Entendemos que canto máis pequeno é un concello, máis caro é prestar os servizos nel. E se, ademais do seu tamaño, temos en conta o factor de envellecemento, pois todavía é máis caro prestar servizos aí. Remato adiantándolle que creo que vai ser un tema no que haxa un consenso total, como así o respaldamos nas institucións onde estamos representados, e, por tanto, adianto o voto favorable do Grupo Provincial Popular, como si o fixemos, repito, no Parlamento e na FEGAN. Neste tema non pode haber fisuras. Na defensa do municipalismo non pode haber partidismo nin partidarios. Temos que estar todos xuntos e, como entenderá, nós non temos nin vamos a aceptar que nadie nos diga como hai que defender o municipalismo, porque o Partido Popular, sobre todo, se é algo, é unha forza municipalista. Por tanto, adianto e noto o noso voto favorable e esperemos que pronto se poda abrir ese melón e que os concellos galegos acaden o que en xusticia lles merece. Gracias. 3 minutos logo. Simplemente para agradecer esa unanimidade, como non podía ser do outro xeito, falando de municipios, de concellos na Diputación. Unanimidade. Queda. Sexto punto. En moción do Grupo Provincial Socialista exixindo á Xunta de Galicia a implantación no ULA do servicio ininterrompido de hemodinámica. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moi bons días a todos os que están aquí presentes e os que nos siguen tamén por outros medios. Hoxe, por fin, un mes despois de ter elevado esta mesma proposta ao Pleno da Corporación, hoxe sí que toca falar de hemodinámica 24 horas, hoxe sí que toca falar da sanidade na provincia de Lugo, porque hoxe non vale ampararse en argumentos sobre a urxencia ou non. É verdade que pode parecer o feito de debatirle un mes despois ou un mes antes que non había tal urxencia, pero sigue existindo exactamente a mesma urxencia para a implantación da hemodinámica 24 horas na provincia de Lugo. Un compromiso que tiña asumido cos lucenses o presidente da Xunta de Galicia xa aló polo ano 2011. Estamos no ano 2016 e vemos que temos, sí, unha unidade de hemodinámica, pero unha unidade de hemodinámica que funciona de 8 a 3 da tarde en horario de oficina e que polas tardes, polas noites, as fins de semana, os pacientes, os enfermos que sufren un infarto, unha patoloxía, un cuadro clínico cardiolóxico como o coronario, como nestes casos teñen que seguir sendo trasladados a outras cidades, a outros hospitais. Para isto, a Xunta de Galicia, os Sergas, propón facer un seguimento meticuloso de datos, de evolución dos pacientes, etc. E hai un mes e algo, di que Lugo non ten a necesidade de unha unidade de hemodinámica funcionando ininterrompidamente porque os ratios son bons, están na media. Pero non dan a coñecer todos os datos. É algo sorprendente, se os datos son tan favorables, porque non se dan a coñecer. Esa é unha das partes que nós pretendemos ter en conta na nosa proposta, que se fagan públicos os datos, os Sergas que faga públicos eses datos contemplados en ese estudio. En concreto, uns datos moi significativos, que é a mortalidade ao mes de sufrir o infarto. Non no momento, non na inmediatez, senón ao mes, unha vez aplicados os procedementos e seguidas o tratamento que, en función da hora que a un lle dé, recibe en un sitio ou en outro, en un tempo ou en outro. Pero facémolo tamén con datos que si se fixeron públicos que parece que non se lles dá importancia, pero que algo significan e que é moi difícil de explicar, de entender, que poden significar algo positivo
para un cidadán da provincia de Lugo. É o tempo que pasa dende que o paciente contacta cos servicios sanitarios ata que se inicia o procedemento na sala de hemodinámica, se esa é a indicación clínica. Na provincia de Lugo, o tempo medio é de 192 minutos, 3 horas e cuarto, casi. En Santiago, 110 minutos. En Vigo, 121 minutos. Estamos prácticamente no doble que en outras zonas, onde un galego, tan galego, igual de galego, que un lucense, recibe esa atención en 110 minutos dentro das recomendacións clínicas da Sociedade de Cardioloxía, que nos di que os primeiros minutos, as primeiras horas, son fundamentais no tratamento e no atallo a esta patoloxía. Se ben, todos recomendan que o procedemento a aplicar na sala de hemodinámica debe producirse prioritariamente entre os 90 e 120 minutos desde que se sufre o cuadro clínico. En Lugo estamos en 192 minutos. Se iso é estar en igualdade de condicións que o resto de provincias, que o resto de cidadáns, veña alguén e o explique, e eu, personalmente, vaime costar moito entendelo. É verdade que se pode apelar a outros datos, o número de pacientes e todo iso. Pero os datos que temos e que coñecemos de antes da instalación de hemodinámica decíannos que na provincia de Lugo había 7 veces máis posibilidades de morrer por un infarto que en outras provincias galegas, que en outras zonas da xeografía galega. Hoxe ese dato variaría, deberíamos coñecelo e, fundamentalmente, deberíamos coñecer tamén a incidencia desta patoloxía e os resultados na mesma, na mortalidade inmediata, na mortalidade a un mes, na mortalidade a un ano, na morbilidade, como quedan os pacientes, pero contrastados entre os que reciben a atención en Lugo e os que non reciben a atención en Lugo, os que teñen que desplazarse a outro hospital. Ese dato non é público, non é coñecido e debemos coñecelo. E non vale o argumento de estamos en la media, ou la media é buena. Isto non vai de igualar os cidadáns por abaixo, non vai de que teñamos o mínimo que outros teñen. Isto vai de igualar os cidadáns por arriba, de ter o mellor posible. E se Lugo fósemos responsables pola boa práctica, pola boa dotación de baixar a media nacional, pois estaríamos moitísimo máis orgullosos incluso. Pero non é iso o que se pretende. O conselleiro de Sanidade, esta fin de semana, anuncia que descarta completamente unha sala de hemodinámica funcionando ininterrompidamente na provincia de Lugo. Esa é a vontade que ten o Partido Popular, esa é a vontade que ten o Goberno da Xunta. Por iso debemos insistir en que os cidadáns de Lugo non estamos sendo tratados, nin estamos sendo tidos en conta como cidadáns de outras provincias, de outras cidades de Galicia, e tampouco estamos recibindo as prestacións sanitarias que están recibindo outros cidadáns e coa calidade que están recibindo outros cidadáns de outras provincias de Lugo. Temos unha sala de hemodinámica montada no hospital, unha sala que se presume que é das mellores de Europa, das mellores do mundo, pero que, sin embargo, non se pode utilizar 24 horas ao día e que o cidadán que padezca unha patoloxía deste tipo, en función da hora en que a sufra, será atendido de unha maneira ou de outra. É evidentemente que con bon criterio clínico, con todo o máximo compromiso e profesionalidade dos profesionais sanitarios, pero en circunstancias diferentes. Eso é innegable. Por eso pedimos que de inmediato se poña en marcha o servicio ininterrompido de hemodinámica ás 24 horas no Hospital Lucus Augusti, para que todos os lucenses teñan a tranquilidade de que sí que están a recibir a mellor oferta, a mellor prestación sanitaria que poden recibir como moitos outros galegos. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Como non podía ser de outra maneira, este diputado vai apoiar esta proposta. Eu sí quería entrar no tema de urgente ou non. Paréceme que tan urxente era fai un mes como ahora, iso é certo, pero tamén a utilización política de mocións urxentes para desvirtuar o debate ocorrido naquel pleno e despois de varias propostas urxentes creo que non tiña moito sentido. E, de feito, chega en tempo e forma e
de forma clara. Isto que fixeron hoxe de metelo no orden do día ao principio, poderon facer con esta moción tan urxente no pasado pleno e non houbera habido problema ningún. Eu vou votar a favor porque non só estou de acordo con isto, sino que fun diante da pancarta moitas veces. A parte a zona da montaña é unha zona onde habitualmente suele ocorrer problemas deste tipo, de chegar tarde, porque as distancias e as carreteras influyen de maneira definitiva en todo isto. Ademais, cando estaba no aparato do partido, mal chamado, ou era membro deste grupo provincial socialista, pois defendín non só como eu voto, sino tamén que as miñas intervencións esta proposta. Por iso, hoxe quixera recuperar unha delas que fixemos aproximadamente fai un ano. E quería presentar unha emenda in voce, se o presidente a admite, que dixera máis ou menos a Diputación pon a disposición da Xunta de Galicia a cantidade necesaria para poñer en marcha o servicio de hemodinámica nulas 24 horas estimado en unos 100.000 euros. Esta proposta foi presentada, ratificada e aprobada aquí polo Grupo Provincial Socialista e polo Grupo de Goberno e eu creo que, como non a vin aí, e extrañoume, pudo ser un olvido, pudo ser un error. Eu creo que debíamos de retomar esta petición para que a Diputación colabore ca Xunta de Galicia, que é unha das posibilidades tamén que ten, aparte dos concellos, e que se acepte esta emenda e poder sacala por unanimidade ou como se queira. Nada máis e moitas gracias. En 6 minutos o Partido Popular. Sí. Novamente, esta corporación fala de sanidade. Este partido que represento, ademais, síntese moi a gusto falando de sanidade. E, novamente, tamén a maiores de centrarnos na proposta de acordo que leva esta iniciativa, contextualizamos o que mellorou a nosa provincia en sanidade nos últimos anos. Non en vano e a pesar dos políticos, 8 de cada 10 galegos pensan que o noso sistema sanitario funciona ben ou bastante ben e máis de 10 puntos por riba da media estatal. Ese dato que os cidadáns son sumamente intelixentes, seguramente que non é por casualidade. Puxéronse en marcha melloras como a segunda opinión, a libre elección de médico ou de centro hospitalario. Estamos nunha comunidade autónoma que está a desenrolar 188.000 intervencións ao ano, 20.000 operacións máis que no ano 2009. Houbo importantes avances na atención domiciliaria, máis atención pública, e centrándonos na nosa provincia, foi importantísimo completar e modernizar as infraestructuras sanitarias. Equipáronse e puxose en marcha o novo Servicio Público de Lugo, dispoñemos dende xaneiro da sala de hemodinámica, os equipos de radioterapia e medicina nuclear, dende marzo do 2016, deuse un gran impulso administrativo, técnico, especialmente orzamentario, ao proxecto de ampliación do Hospital Público da Mariña, o Hospital da Costa. Fixéronse melloras e novos servicios no Hospital de Monforte e, sen dúbida, hoxe a provincia ten un dos hospitais máis modernos de toda España, por non decir de toda Europa. Houbo melloras que quero citar especialmente porque creo que todos os servicios son importantes, tamén o de hemodinámica, como a mellora na teledermatoloxía, a posta en marcha da unidade de rehabilitación cardíaca, a unidade de infección protésica, a posta en marcha da cirurxía da obesidade mórbida como novo servicio no noso hospital, a habilitación de espazos para a unidade de investigación, sen dúbida importantísimo para atallarlle as patoloxías cas novas tecnoloxías, os servicios de hospitalización a domicilio, tamén moi valorados, sobre todo, polas patoloxías que teñen os pacientes cando teñen que recurrir a esa asistencia, especialmente nunha población dispersa como a nosa, a teleconsulta en retinografía, que tamén me consta que foi moi valorada polos pacientes, a posta en marcha dos protocolos de integración entre primaria e hospitalaria como a lumbociática, patoloxía de xeonllo, seguimento de pacientes oncolóxicos ou o plan de descentralización do control da anticoagulación. Son algunhas, non todas, das melloras e dos novos servicios que vimos disfrutando na nosa sanidade na provincia de Lugo. E todo iso ten unha cantidade económica, porque supuxo un investimento
de máis de 182 millóns de euros, deles 40 en tecnoloxía. Pero centrándonos no asunto que novamente ven ao pleno desta corporación. Este grupo, este partido, sempre dixo que esa decisión a tiñan que tomar os técnicos, que a tiñan que tomar os cardiólogos. Hoxe podemos ler con moitísima claridade o xefe de cardioloxía do ULA nun dos medios de comunicación da nosa provincia. Informa que vai a contar nun breve plazo con un tercer hemodinamista. A xornalista, ademais, pregunta e concreta, como debe de ser, si con eses 3 hemodinamistas serían suficientes para que funcionase o servicio 24 horas ou habría que ampliar a unidade. Se mo permite, vou a ler a contestación que fai o xefe de cardioloxía, non o conselleiro, non ningún deputado, que sempre dixemos que da sanidade deben falar o que saben. A ver, realmente, de calquera área debe falar quen sabe dela, pero os políticos, que somos moi atrevidos, pois moitas veces vémonos obligados a falar de todo, do que sabemos e do que non sabemos. E de sanidade se cadra que falamos moito e falamos demais. Por iso me gusta, se mo permite, que reproduzca as palabras de quen entendo que sabe que é o xefe de cardioloxía do ULA. Así, ante esa pregunta, con 3 hemodinamistas sería suficiente para que funcionara 24 horas ou habería que ampliar máis a unidade? Contesta, non habría que ampliala. En este momento hai estructuras parecidas en España con unidades de 3 hemodinamistas. A donde quero eu chegar? Esa decisión é falta de medios, como pretenden decir algúns. É falta de recursos, é unha falta de aposta decidida por mellorar a sanidade na nosa provincia. Con isto, que non o digo eu, nin o dice ningún político, a min quédame claro que non. Quédame claro que esa decisión a adoptará quen a ten que adoptar, escoitando os que saben. Eu agradezco moito, ademais, que se explique con esa contundencia, porque todos estábamos moi preocupados porque ese servicio se puxera en marcha. Este grupo tamén, porque certamente, se algo temos que decirlle ao Partido Socialista é que eleccións en posta en marcha de servicios de sanidade non nos poden poñer. Non porque non se cumplira, que tamén, esa aportación económica que naquel momento o señor Basteiro fixera, que nunca máis se volveu a falar dela, certamente, senón porque cando puxeron en marcha este servicio noutras provincias, por exemplo, en Ourense, cando gobernaba o Partido Socialista, puxeron en marcha co mesmo horario de 8 a 3. E iso é un feito que se pode acreditar de xeito absolutamente indiscutible. Eu tampouco quero desacreditar a decisión do político de turno que naquel momento tomou unha decisión. Simplemente recórdolle que, cando se toman decisións en ampliacións de servicios sanitarios, debemos, especialmente os políticos, escoitar os que saben. E ten que quedar moi claro que, despois de invertir 182 millóns en servicios sanitarios na nosa provincia, non pode ser unha decisión económica. É unha decisión técnica. Mire, a nosotros non nos preocupa falar deste servicio, gústanos explicarllo á xente e gústanos explicarllo, ademais, e agradecerllo a todas as persoas que, como movemento veciñal, reclamaron máis servicios para a nosa provincia. Agradecemoslle o traballo, agradecemoslle a implicación e agradecemoslle que defendan, como defendemos nós, máis servicios para a nosa provincia. E tamén lle anunciamos que sempre que sexa así, a este partido, dentro da responsabilidade, vai no ter ao lado. Pero teño que dicirlle que este discurso tan politizado estáselles acabando. O hospital funciona, seguramente terá que corrixir certas cousas, pero as estadísticas están aí, e con total humildade, porque en sanidade con un paciente que quede descontento é suficiente para decir que o estamos facendo mal, porque nesta vida, sen dúbida, o que máis valora calquer ser humano primeiro é a sanidade. Iso seguramente todos estamos de acordo. Pero en servicios novos, en dotación de infraestructuras sanitarias, en cumprir a palabra, en respetar os técnicos, o Partido Socialista
non nos pode dar leccións. Entón, evidentemente, vamos a absternos nesta votación. E vamos a ser moi coherentes sempre en sanidade que falen os que saben. Neste caso, falou o xefe de servicio de cardioloxía. E se fala o xefe de servicio de cardioloxía, entendo que os políticos debemos quedar calados. Bueno, moi bons días a todos e a todas. A verdad que oindo a intervención que acaba de ter a señora portavoz do Grupo Popular, calquera diría que hai recortes no campo da sanidade. Aquí falamos non hai moito aínda de como se deixaba un único médico nun concello. Creo recordar que fai un mes e todos estábamos de acordo en que iso era completamente inasumible. Os recortes na sanidade e, ademais, servicios sociales foron continuos nos últimos anos e, por moita propaganda que se queira facer, iso é algo innegable que non deixa lugar a dúbidas. Nós anunciamos tamén o noso voto favorable a esta proposta, como non pode ser de outra maneira. En todo caso, intentando ser o máis breve posible, cando se fala de servicios públicos, servicios básicos esenciales, servicios esenciais, sobre todo en comarcas do interior, como pode ser o caso de Lugo ou o caso de Ourense, comarcas rurais, con problemas engadidos, sempre hai que abordalo desde dous puntos de vista distintos. Por outro lado, como se entende a universalidade destes servicios públicos en canto ao lugar onde unha persoa decida vivir. Eu parece moi ben o alegato a facerlle caso aos técnicos que facía a señora portavoz, pero é que os técnicos teñen que seguir, sobre todo no plano económico, o que lle marcan os políticos. Eu pareceme ben que hai que facerlle caso no que respecta ás cuestións puramente técnicas do tema no que se teña a tratar. Pero o técnico ten que adaptarse ao diñeiro, ao orzamento que lle dicen os políticos. Con respecto a eso, de ter en conta a universalidade do lugar onde se vive, eu recordo unha conversa que non hai moito que tiven con un técnico, un cargo do Sergas, donde me dicía textualmente que unha persoa, cando decide vivir nun lugar, ten que adaptarse ás condicións dese lugar e que non poden os restos de cidadáns do país pagarlle un suplemento no servizo por culpa de que decidiu vivir nos Ancares, por poñer un exemplo. E isto, ademais, era un tema que iba sobre a atención domiciliaria hospitalaria. Concretamente era pedindo explicacións porque un señor, por exemplo, en Rábade, ten dereito a ter atención hospitalaria domiciliaria e, por exemplo, a 2 kilómetros en Begonte non ten ese dereito. Pois contestábame desa maneira, que cada un cando vivía tiña que saber por que iba a vivir nese sitio. Co cal, si é certo que hai que facerle caso aos técnicos, pero, os técnicos adátanse ás líneas xerais, sobre todo económicas, que lle marcamos os políticos nas nosas decisións, nas institucións axeitadas. O outro aspecto polo que hai que ter en conta, ou creo que hai que defender hasta onde sexa posible, a universalidade dos servicios públicos esenciais é o nivel económico. É evidente que unha persoa que ten un nivel económico alto non lle preocupan que os servicios públicos esenciais señan bons ou malos, porque pode irse á sanidade privada sin ningún tipo de problema, ir a donde lle pete, pagalo e punto. A quen realmente lle interesa ter unha calidade universal e boa dos servicios públicos esenciales, repito, é precisamente aquelas persoas que non poderían pagalos. Para iso son e para iso están destinados. E neso, neste momento, hai que ter claro que non somos todos iguales ante eses servizos. Non temos os mesmos servizos os cidadáns de Lugo que os cidadáns, por exemplo, de Vigo. Ou non teñen os mesmos servizos os cidadáns que non poden pagar unha sanidade privada ou aqueles que si a poden pagar. Esa é unha realidade que temos aí e por moita propaganda que se faga non se contradice esa realidade. Por outra banda, tamén, e xa remato, eu creo que temos que ser un pouquiño coherentes. Non vale de nada ir a unha institución facer palabras moi bonitas, moi altisonantes, de que todos defendemos os servicios públicos, todos somos militantes da igualdade de todos para acceso nos servicios públicos, levantamos a mão con declaracións institucionais moi bonitas e moi chulas, pero logo naqueles sitios onde realmente se decide o orzamento que vai destinado ao servicio en cuestión, tamén se levanta a mão para facer os recortes
propostas correspondentes, non? Para reducir as becas, neste caso para reducir médicos nos concellos, ou que os cidadáns da provincia de Lugo non teñan os mesmos dereitos no caso, por exemplo, de ter un infarto, que poden ter os dereitos da Coruña, de Vigo ou de outra zona do país. Iso creo que hai que ser un pouquiño coherente, se a palabra, se por non utilizar outra máis dura, é defender o mismo en todos os lados, e na que, insisto, naqueles sitios, naqueles parlamentos, naqueles institucións onde realmente se toman as decisións, votar en coherencia ca defensa de servicios públicos. Non vale de nada despois por atrás andar dicindo que non se está de acordo con eso, pero bueno, que así funcionan así as cousas, que non sei canto, non? Hai que ser coherente con todo eso. En todo caso, xa remato, dicir que comarcas como as do interior de Lugo tamén teñen interesar para defender os servicios para elas, para loitar para que non se desprobren e non cheguen a convertirse nun deserto demográfico, e que teñen que interesar para algo máis que para pedirles o voto cando cheguen as eleccións. 3 minutos o Ceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. En primeiro lugar, en canto á enmenda, pese a ser presentada in voce non antes da deliberación do asunto, a enmenda fai referencia a un acordo que xa estaba adoptado e que en ningún momento se revocou nin se negou ese ofrecemento da institución provincial á Xunta de Galicia a apoiar económicamente ese investimento, co cal non pasa nada por admitilo, porque é un acordo que estaba aí vixente tamén e non merece a pena discutir moito sobre ese aspecto. En canto á postura do Partido Popular, está ben que se absteñan. Nin van nin veñen, nin apoian nin deixan de apoiar, nin se sabe moi ben cal é o criterio que queren seguir. Si veñen a presumir de 182 millóns de euros de inversión na sanidade pública lucense, e non sei como explican aí tamén que por eses 150.000 euros ou 100 e pico mil euros non houvese en eses 180 millóns en caixe para ter funcionando xa o servicio de hemodinámica 24 horas. E non vale a apelación a criterios técnicos, non é suficiente. Os técnicos teñen que falar da aplicación, do desenvolvemento clínico da sanidade, pero os políticos podemos falar de servicios públicos e debemos falar de servicios públicos e debemos falar, porque é a nosa responsabilidade, dos dereitos que queremos outorgar aos que representamos e a nós mesmos, que somos representantes e representades e representados. E desto é do que falamos hoxe, se queremos unha unidade de hemodinámica 24 horas na provincia de Lugo ou non queremos unha unidade de 24 horas na provincia de Lugo. Non sei se na entrevista que vostede fixo mención, en algún lado pon que os médicos xustifiquen ou consideren que non é necesario un servicio de hemodinámica ininterrumpido na provincia de Lugo. Eu, cando vexa esa opinión, o mellor reflexiono sobre a miña postura, pero non vin esa opinión. Non vin esa opinión na que diga claramente, oiga, en Lugo non é necesario un servicio de hemodinámica 24 horas. Tamén é verdade que, di vostede, que coa dotación dese terceiro médico, do terceiro hemodinamista, os propios técnicos poden decidir, etc. Sí, con un terceiro hemodinamista poden afrontar a apertura de hemodinámica 24 horas. Pero ata que ese hemodinamista este traballando no Hospital de Lugo non poden afrontar a apertura da unidade durante as 24 horas. E que ese hemodinamista se poida incorporar ao seu traballo en Lugo non obedece só a criterios técnicos. Seguro que o hospital, seguro que ese xefe de servicio non o incorporou antes porque non tiña o crédito suficiente para facelo ou visto bo político de turno para facelo en ese momento. Entón, non me diga vostede que queda todo a libre decisión dos técnicos, que hasta podo compartir con vostede que así debería ser, pero non é así. E a Xunta de Galicia non nos ten acostumados a eso. Señores do Partido Popular, o que pasou coa hepatite C, os criterios técnicos decían unha cuestión e os criterios políticos marcaron outra. E estamos onde estamos.
Estamos onde estamos, cunha acusación bastante grave, por certo, precisamente por imperar os criterios políticos por encima dos técnicos, aunque vostede hoxe aquí trate de decir outra cousa. Estará moi ben a inversión de 182 millóns de euros, sí, e desas novas indicacións e deses novos procedementos que se aplican en Lugo. É unha pena que se olvidase de falar de uroloxía, que se olvidase de falar de camas pechadas, que se olvidase de falar de listas de espera non estruturales, que se olvidase de falar dos 500 médicos menos que ten a sanidade pública galega dende que o señor Feijóo é presidente da Xunta de Galicia. É unha pena que se esquecese vostede de falar dos recurtes e da necesidade real de investimento que hai na provincia de Lugo. É unha pena que se olvidase vostede de decir que lle deberá ao presidente da Xunta a xestión para a instalación de un acelerador de radioterapia na provincia de Lugo, pero non pode negar que é froito da beneficencia e da donación de unha entidade, non da xestión e da inversión pública directa, alo menos, da Xunta de Galicia. É iso que hai. Tampouco cubre as necesidades asistenciais da provincia de Lugo o servicio de radioterapia e medicina nuclear linda non hai. En hemodinámica pasa exactamente o mismo. Se os datos son tan favorables e dá a sensación de que vostedes se amparan en datos técnicos, exclusivamente en datos clínicos, que amparan que Lugo non teña unha unidade de hemodinámica funcionando ininterrumpidamente, que problema hai en darlle a coñecer esos datos estritamente técnicos aos cidadáns da provincia de Lugo? E máis, se a sala é tan boa e os resultados son tan bons, porque os cidadáns de Lugo teñen que seguir peregrinando hacia a Coruña ou hacia outros hospitais para recibir esta atención. Por que non veñen os dali aquí, que ao mellor obteñen mellores resultados? Se vamos a igualar por abaixo, igualemos por abaixo, pero non señamos nosos que estamos sempre abaixo. E insisto, eu que pide que igualemos por arriba. Se os resultados funcionando 7 horas son moi bons, asegúrolle que funcionando 24 horas serán excepcionales. E iso é verdade que poderá ter o seu soporte clínico ou técnico, pero é lóxico, eu creo que é facilmente entendible por calquera. Por que tendo a sala, por que agora tendo o terceiro hemodinamista, non se fixan plazos claros, se protocoliza a apertura nas 24 horas, se calendariza e os lucenses saben cando vai estar en funcionamento ese servicio e realmente a que criterios vai responder ou non a implantación do mesmo. O voceiro do Partido Popular. Sí, mire, decía vostede, ustedes non van nin veñen. No. Nosotros facemos, porque neste momento a Xunta de Galicia ten a responsabilidade de goberno e toma decisións. Eu creo que un veciño de Lugo que neste momento visite o Hospital Lucus Augusti probablemente non lle queda a sensación de que está a cola en sanidade. A marxe da parte que non se ve, sen dúbida a parte máis importante, que son os grandes profesionales que traballan ali, solo con unha visita ao propio hospital non lle ten nada que envexar a ningún veciño de Coruña nin de outra provincia da Comunidade Autónoma de Galega, sin facer ningunha comparativa, que incluso a teño ben de cerca, desgraciadamente, por uns amigos que están pasando por un momento de saúde bastante complicado, con comunidades autónomas en donde vostedes gobernan, por exemplo, Asturias. Podría facerlle unha cronoloxía dunha atención a un paciente. Pero non quero caer nesa casuística tan demagóxica, porque en sanidade, volvolle a decir, teñen que falar os que sepan. Mire, vostede probablemente, se decide reinvertir ou planificar o orzamento de Friol, ben é certo que os veciños todavía non lle deron esa posibilidade, pero se algún día lle dan, probablemente sexa un criterio político decidir se tapa un bache nunha parroquia ou noutra. Pero estou seguro que se vostede ten unha dor e lle dicen que ten que intervenirse dunha rodilla, non lle vai preguntar ao concellal. Vostede vai lle preguntar a un médico. Porque de sanidade ten que falar o que sabe. Porque se vostede tapa o bache equivocado, como moito, poderá haber un malestar nun veciño. Pero se vostede planifica unha intervención quirúrxica erróneamente, o error pode ser insalvable. É un exemplo, mire, se mo permite, ata de pouco nivel, pero creo que moi comprensible. Cando vostede ten un problema de saúde, recurre a un médico.
Cando reclamamos determinados servicios, determinados horarios, determinadas prácticas, ten que falar o que sepa. Non podemos falar os políticos. Ca sanidade aquí nesta provincia falaron moitos políticos. E tamén hai que recoñecer que non lles foi mal de todo. E tamén hai que decir que algúns membros do noso goberno non actuaron ben. E hai que incluso pedir disculpas, porque houbo declaracións de algunha conselleira que non estiveron ben. E dícese con humildade. Pero iso non quita que, paralelo a todo este espectáculo demagóxico que vostedes montaron, houbera un traballo detrás. Un traballo que ve a ciudadanía. Un traballo que pon en valor o propio xefe de cardioloxía. Claro, vostede colleu o argumentario do pleno pasado, que viña un pouco entramado para ter o titular, non fai seguimento, porque probablemente hasta non lle guste moito cando se escoita falar en positivo, porque cando a vostedes ve os feitos, porque omite as publicacións no Diario Oficial de Galicia, pretenderon decir que poñer en marcha un servicio de radioloxía cos permisos e coa complexidade que iso supón era como ir comprar un kilo de peras á Plaza de Abastos, e pretenderon explicarlo así á xente. E deulles o seu xogo. Pero os feitos van poñendo a cada un no seu sitio. E insisto, ca maior humildade, porque en sanidade e pola sanidade dos veciños todo canto se faiga é pouco. En principio, informando, e toda vez que recoñece que non está facendo un seguimento e que non está facendo un seguimento de aposta en marcha dos servicios. Nas mesmas palabras, está xa en proceso de selección ese tercer hemodinamista. E tamén se lle pregunta a dúda que tiña vostede, non? Pregúntaselle de que depende de que se amplíe o horario ás 24 horas. E dice claramente, queremos que esa decisión se faiga en base, ou que sexa tomada, polos xestores, pero cos cardiólogos, ca comunidade cardiolóxica, cos clínicos responsables da atención dos pacientes. E non o dice un concellal, nin o dice un alcalde, dicio o xefe de cardioloxía do ULA, que se vostede lee publicacións de cardioloxía, que xa nos ten acostumbrados, xa lle dicía antes que vostede normalmente sabe de todo, hasta corrixa as xuezas, así que seguramente tamén leerá as publicacións dos cardiólogos, é un profesional que se cita en publicacións de recoñecemento europeo, non provincial nin autonómico. Entón, a marxe de que poña en valor moitas das melloras que fixo o goberno do presidente da Xunta, a marxe de que poña en valor servicios e melloras nas infraestructuras sanitarias en toda a provincia, permítame que de hemodinámica cale e lle deixe falar ao xefe de cardioloxía. E só un apuntamento ao voceiro do BNG que me falaba de coherencia. Voulle decir o que votou o seu grupo, a ver se o atopo, no ano 2005, cando gobernaban no Parlamento e o noso grupo pedía servicios para o ULA. Maio do 2005, gobernando a Xunta o bipartito, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Queda moi lonxe e, ademais, seguramente todos os veciños fixemos un esforzo por olvidar, esquecer rápido aquela etapa. Pero é certo que a veces hai que traerlle a colación estas fichas, porque pedíase no Parlamento a que instara a Xunta de Galicia a que nos complexos hospitalarios de Ourense e Lugo se instalasen as dotacións tecnolóxicas necesarias para a oncoloxía, radioterapia. Sabe que votou o grupo que representa vostede? Vai rematando. Pois votou en contra. Así que falemos, ou mellor dito, en sanidade, en estes servicios, calemos, deixemos falar o que sepan e non demandemos do resto dos grupos aquelo que cando nos toca tomar decisións pois non facemos. Porque iso sí é ser incoherente, pero unha incoherencia tan clara que raya a irresponsabilidade. 3 minutos o voceiro do BNG. É unha táctica moi habitual para intentar manipular a información, dar a información a medias. Dicir o que pasou fai 11 anos sin dicir ou explicar os motivos dese voto valen tanto como unha moneda falsa, sinceramente. En todo caso, a única razón pola que tiña que iba a intervir agora era
para comentar algo que se me esqueceu antes. Eu hai unha cousa que me chama moita atención, que é cando a un servicio público básico e esencial para a vida das persoas se lle poñen números económicos. Decía vostede que a Xunta, eu non lle vou a entrar nunha guerra de números, que fixe un investimento na provincia de Lugo en sanidade en 182 millóns de euros. Ben, vale, pode ser moito, pode ser pouco, depende. Bueno, e se con ese investimento unha persoa da provincia morre nun infarto miocardio por non ter atención ás 24 horas, vai ir o señor Feijóo ou a Consellería de Sanidade a darlle explicacións á familia da persoa que morre porque se invertiron 182 millóns de euros. Mire, señora Candia, cando se fala das vidas das persoas, cando se fala dos servicios públicos esenciales e básicos, non teñen valor económico. Non teñen valor económico. Hai que invertir o que faga falta e a persoa que perda a vida polos recortes económicos non lle vale que lle digan que se invertiu ou se fixe un esforzo. Non lle vale. Dicía o señor Balado, cando se debateu aquí o da necesidade de ter un xulgado de violencia de xénero específico na provincia de Lugo, é que con esa proposta, o mellor, habría que facer un xulgado en cada partido xudicial. Bueno, e se con esa forramos algunha vida, por que non se vai facer? Cal é o inconveniente en meter o diñeiro que seña necesario para salvar as vidas? Por eso, insisto, moléstame moito que se fale de cantidades económicas cando falamos de servicios públicos básicos e esenciales. E o valor da vida é o mismo a de todas as persoas, señan fillos de millonarios ou de obreiros, señan fillos de emigrantes ou de persoas nacidas en Galiza ou no resto do Estado. E ustedes mesmos recorden que intentaron retirarlle a atención sanitaria ás persoas polo feito de ser inmigrantes, polo feito de nacer noutros estados distintos do Estado español. E iso é poñer en perigo vidas humanas por unha cuestión de euros, monetaria, económica, simplemente para poder pagar a débeda aos seus amigos das grandes corporacións europeas. Insisto, por favor, cando se fale de servicios públicos, de servicios básicos esenciales, non lle poñemos prezo porque é un auténtico menosprezo, eu vou usar unha palabra suave, para aquela xente que, por culpa deses recortes, están a perder as bondades ou o beneficio deses servicios. Ben, un minuto ao certo soe. Moitas gracias, señor presidente. Mire, señora Candia, eu non sei se lín máis ou menos guías clínicas que vostede, pero sei as que lín. Con eso, trato de apañarme, non sin desmerecer a capacidade de outros ou a inquietude de outros para lelas ou non lelas. Sígolle dicindo o mesmo. Non ampare en palabras técnicas vontades políticas. Cando o técnico ou os técnicos de turno digan claramente que Lugo non necesita unha unidade de hemodinámica ininterrompida, poderemos falar de criterio técnico. E aí estará aínda o criterio político de por onde queremos igualar os nosos veciños. Porque vostede pode dicir que en Lugo non fai falta un especialista de unha patoloxía moi concreta e moi específica. Ahora, a vontade política é se en Lugo queremos que o haxa ou non queremos que o haxa. E nós queremos que en Lugo haxa hemodinámica 24 horas ao día. Que todos os lucenses no mesmo episodio de saúde crítico teñan a mesma atención. Salvo que se demostre que é mellor que vayan á Coruña que se queden en Lugo. Eu eso, sinceramente, non o creo. Non o creo porque sei os vos profesionais que hai en Lugo e sei a capacidade de resposta que teñen ante esta situación. E criterios técnicos son tamén os que nas guías de cardioloxía din que a entrada na sala de hemodinámica debe producirse antes das 2 horas para o bon atendemento para a óptima atención o cuadro de infarto cardíaco. En Lugo estamos en 192 minutos, son 72 minutos de diferencia. É un cálculo sencillísimo de facer. Se eu infarto en Santiago, en 110 minutos, se o necesito, estáseme facendo unha anxioplastia, e se infarto en Lugo, estáseme facendo en 192 minutos. E despois falamos de como quedo, se quedo. Non falamos só se quedo, falamos tamén de como quedo. E de se a un ano teño o doble de probabilidades de morrer, porque tuve que andar zarandeando nunha ambulancia dun lado para outro, ou teño as mismas que o seu único traslado en ambulancia é hasta un punto hospitalario. E deso é do que se trata. E non o confunda con se en Friol se tapa un bache ou se tapa outro bache. Evidentemente, se teño un cuadro clínico, vou ao médico para que me dé unha solución.
Xa me ten pasado, señora Candia. É pena non pedir igual actas do que pasa nos hospitais, de actas do que pasa en algún servicio de urxencias, onde pon a simple analítica, che din, pon o dedo e aguanta como poidas, que agora non hai esparadrapo. E iso non é unha decisión do técnico, non é unha decisión da enfermeira nin do médico responsable do servicio. É unha decisión de algún xestor político que decide comprar ou non comprar. É que decide comprar guantes millores ou peores, é que decide comprar instrumental peor ou mellor. Así que non trate de allear a vontade política de todo isto. E se o goberno quere que Lugo teña hemodinámica 24 horas, aí entrarán os técnicos e dirán, oye, pois hai que facelo en unha semana, en un mes, protocolizarémolo e calendarizarémolo, que é o que falta. Ben, unha vez debatida a emenda, non sei se oín que aceptaba a emenda do deputado non escrito. Entón, pasamos a votar a proposta ca emenda. Votos a favor? Votos en contra? Non sei... Perdón. Abstencións? Queda aprobada a proposta. Sétimo punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para que se garanta a protección dos xacementos arqueolóxicos fronte ás agresións que ultimamente se están a denunciar e as novas ameazas. 6 minutos o vocero do BNG. Creo que non vou necesitar os 6 minutos porque creo que é un tema bastante claro e hasta penso que deberamos estar todos de acordo. Eu creo que crearía certo consenso, non? Que a conservación e cuidado do noso patrimonio histórico é unha obriga de calquera administración, cada unha no seu ámbito, non? A maiores diso, este patrimonio histórico do que estamos a falar é unha das maiores riquezas que pode ter un pobo. Además, no caso galego, é unha riqueza desde os dous puntos de vista. Por un lado, tanto pola inmensa cantidade e a súa calidade de xacementos que se atopan no noso territorio, e, por outra banda, incluso o propio potencial que ese patrimonio histórico pode ter para o desenvolvemento dos concellos ou das comarcas que o teñen, non? Por desgraza, e aquí non vou intentar non facer partidismo de ningún tipo, falo en xeral, das administracións públicas en xeral, non sempre... Dicía que, por desgraza, non sempre as administracións públicas en xeral tuveron a sensibilidade correcta ou a sensibilidade que merecería a conservación deste patrimonio histórico que herdamos dos nosos antepasados e que, insisto, temos a obriga de conservar. A destrucción de xacementos arqueolóxicos ao longo dos últimos anos foi, por desgraza, unha constante e producíronse auténticos atentados ao patrimonio coa disculpa do desenvolvemento económico moitas veces ou ás veces polo desenrolo urbanístico, por exemplo. Dentro deste desenvolvemento económico está unha das cuestións que máis daño lle están a facer o que son eses xacementos, que é a explotación madereira. Aquí, por exemplo, a Organización Mariña Patrimonio ven de denunciar que só na comarca da Mariña 30 xacementos foron destruídos pola explotación de eucalipto nos últimos anos. Dos 500 xacementos que teñen detectado que hai na comarca da Mariña, calculan que sobre 250 deles están debaixo de plantacións de eucalipto, que nos próximos 15 anos poden perfectamente desaparecer. O mesmo acontece, por exemplo, o levan denunciado organizacións en defensa do patrimonio do Courel, ou acontece, por exemplo, na propia Terra Chá, no meu concello, paso todos os días, ou casi todos os días, por un camiño que acaban de cortar un pinar e vense perfectamente as cepas dos pinos que estaban sobre unha mámoa ca destrucción, que iso significa sempre. Aquí non se trata de coartar ou non se trata de ir contra as empresas madereiras ou contra a xente que quere explotar os montes neste caso, con plantacións forestais. Non, todo o contrario. Trátase de que se regule en condicións para facer unha explotación responsable que non está para nada reñida ca conservación e mantemento deses xacementos. E nesa liña, pois, instamos, neste caso, as administracións correspondentes, que neste caso sería a Xunta de Galiza, a facer un regulamento coherente con todo eso e que evite, insisto, que sigan a destruir estes xacementos e que poidan ser
explotados como xacementos e disfrutados polo conxunto da ciudadanía do país. Partido Popular, 6 minutos. Sí, moi bons días a todos. Hoxe, concretamente, estamos a día 26 de abril e debátese no Pleno do Parlamento de Galicia a aprobación definitiva da nova Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, que é unha norma que trata de mellorar e garantir máis a protección do patrimonio. Hoxe, concretamente hoxe, día 26. Co cal dá a sensación, unha vez máis, que a moción é oportunista, absolutamente oportunista, está superada polo propio proxecto de lei que se está a debatir. Dá a sensación e ponse en evidencia que tanto BNG e o Partido Socialista de Galicia, que sustentan este goberno na Deputación, non falan cos seus grupos parlamentarios no Parlamento de Galicia, porque senón non se explica que se traiga, digamos, unha moción neste sentido a Diputación de Lugo, entre outras cousas, porque tampouco ten competencias esta institución sobre este tema en concreto. O noso sentido do voto, xa lle lo anticipo, vai ser negativo, porque este tema está reforzado na nova Lei de Patrimonio que hoxe se está a debatir no Parlamento. Introdúcese, ademais, como novidade a aplicación dos concellos coa redacción dos plans especiais de protección de determinados inmobles, os seus conocidos como BICs, os conxuntos históricos, as zonas arqueolóxicas, o sitio histórico e o lugar de valor etnolóxico. Polo tanto, reforza a protección de todos os xacementos arqueolóxicos e os protocolos de coordinación cos concellos. E, asimismo, tamén se reforza ca nova lei o tema sancionador, un novo réxime sancionador que se incorpora a esta nova lei que ofrecerá unha mellor protección do patrimonio sobranceiro de Galicia ao prever, entre outras medidas, un endurecemento do réxime sancionador no caso das infraccións moi graves e que tamén se lle vai a dar, lógicamente, aos propios concellos, que son os que a administración máis próxima ao cidadán, digamos, competencia neste tema para que poida levar a cabo unha vixiancia preto da zona onde se poden producir, lógicamente, estes desmanes. Rematou. Partido Socialista, 6 minutos. Moitas gracias. Bueno, anunciar como comezo o noso voto favorable, o noso apoio a esta proposta, que eu creo que foi perfectamente explicada, e independentemente de que coincida ou non coincida coa tramitación parlamentaria da lei de turno que abrangue estes aspectos, eu creo que a Deputación de Lugo podemos manifestarnos e poñer encima da mesa a nosa opinión. Non sei que problema ten o Partido Popular en falar de aproveitamento do territorio, en falar de protección, de xacementos arqueolóxicos, de patrimonio material ou inmaterial, etc. Evidentemente, os grupos parlamentarios farán o seu traballo no Parlamento e cantas máis aportacións, cantas máis indicacións, cantas máis puntos de vista coñezan, pois seguro que tamén é máis acertado o criterio que determine finalmente a consecución dese traballo que teñen que facer ali no Parlamento. En concreto, aquí falase de garantir a protección de todos os xacementos arqueolóxicos catalogados ou inventariados ubicados en plantacións forestais. Iría máis alá, estean donde estean. O que non podemos negar é unha realidade que é recente e que nos supera moitas veces en torno a este evento. É que as técnicas de aproveitamento, de explotación dos recursos da actividade primaria, como pode ser a agrícola ou a forestal, mudaron moitísimo, sobre todo coa mecanización e coa modernización da mecanización empregada nos procedementos de extracción de madeira, nos procedementos de aproveitamento de cultivos, etc. Non podemos negar que son sistemas moitísimo máis agresivos e moito máis erosivos co entorno e co territorio sobre o que traballan, polas súas propias dimensións e polo seu propio modelo de traballo. É verdade que aportan maiores índices de rendibilidade, maiores índices de ganancia patrimonial e económica en torno a esas actividades, pero non ten por que ser incompatible co aproveitamento de outras potencialidades que nos ofrece o territorio. O territorio non nos ofrece só savia, non nos ofrece só materia orgánica da que xermine
produtos ou da que xerminen árbores ou da que xerminen determinados cultivos. Tamén o territorio nos ofrece patrimonio material que pode enriquecer o patrimonio e que pode enriquecer as oportunidades e tamén o tecido económico dese entorno no que se desenvolven diferentes actividades e que pode ser perfectamente compatible. E que moitas veces incluso, e hai que recoñecelo, se agrenden inconscientemente polos que o fan, porque non será o primeiro, senón incluso poden achegarse a maioría os que, pois, na súa propiedade teñen unha mámoa e nin o saben. O que se pretende, pois, eso, articular os mecanismos de xeito que se garanticen e que ambas actividades ou ambos potenciais poidan explotarse ou poidan aproveitarse na súa totalidade, porque aí sí que estaremos falando de termos de aproveitamento do territorio, non de explotación, non de absorción de recursos, senón de aproveitamento. E o aproveitamento ten que ser integral e ten que ser transversal. É verdade que moitas veces se botan de menos, pois tense falado, sobre todo co asunto da Rede Natura, medidas de compensación como hai en outros estados para, que eso acomode mellor a vida dos que, tendo ese valor, pois ben mermadas de algún xeito polas limitacións que implica os seus potenciais instrumentos de aproveitamento económico para facer a vida en ese territorio. Pero a marxe deso non quita de que, pois, co modelo máis ou menos actual, que será máis discutible ou menos, pero que todo é necesario, busquemos as vías en que poidamos aproveitalo. Tanto o valor patrimonial, o valor arqueolóxico, o valor monumental que temos, o valor paisaxístico con moitas ocasións, como o rendemento económico que familias, que concellos, que os nosos veciños poden sacar deso. Eu creo que esa é a filosofía que persigue esta moción e, en canto a esa filosofía, estamos completamente de acordo, por eso a apoiaremos e votaremos favorablemente. 6 minutos o diputado non escrito. Nada, señor presidente, moitas gracias. Simplemente para anunciar o meu voto en contra a esta proposición. Disculpen. Tres minutos o voceiro do BNG. Nada, moi breve. Que me parece que aquí, cada vez que está unha iniciativa que non gusta, sempre é oportunismo, non? Lle chaman. Eu xa non sei cantas veces oín eso. A verdade, non sei que oportunismo ten defender algo que é unha realidade que se constata aí todos os días, que non entendo, non? En todo caso, o feito de que coincida co debate no Parlamento, non sei que ten que ver. O sea, esta institución poderá posicionarse a favor ou en contra do que aquí se pide, non? E a única explicación que atopo para o seu voto en contra é que teñan, non sei, algún tipo de interés que as empresas que se puderan ver afectadas para que isto se regule, senón é que non entendo que razón pode haber para votar en contra de preservar o noso patrimonio arqueolóxico. É que non o podo entender. Bueno, ustedes verán, non? Ustedes verán. Pero, en todo caso, que quede claro que me parece algo inadmisible. En todo caso, pois, bueno, cada un que xudgue en función dos actos que aquí faguemos, non? 3 minutos o voceiro do PP. Sí, moitas gracias. Bueno, básicamente, digamos que o Partido Popular quer xa pronunciarse dunha vez no sentido de que se traigan mocións a este pleno que non son competencias deste pleno. Eu creo que as nosas potencialidades temos que aproveitalas para, lógicamente, para traballar en favor da provincia desde esta institución con temas realmente que sean competencia nosa, desta Diputación. Antes falábamos dos presupostos, falábamos do POS, e as cousas están como están, e aí é onde realmente debemos de traballar, non? Este tema, como dixen, está ahora mismo debatíndose no Parlamento gallego. Eles son os que tenen a absoluta competencia nesta materia e, bueno, realmente non lle vexo eu a oportunidade a este tipo de mocións para debatilas nun ente provincial cando realmente non é da súa competencia.
Evidentemente, pois, o territorio está aí, hai que cuidalo, hai que preservalo, ao mesmo tempo hai que aproveitalo. Se estaban falando das explotacións de eucaliptales, bueno, eu como veciño da Mariña, pois realmente posiciónome claramente nese sentido, porque son, digamos, un recurso importantísimo para as explotacións familiares, máxime nun momento de dificultades económicas como este. E iso non quere dicir que este reñido, lóxicamente, coa preservación, lóxicamente, do que un patrimonio como pode ser o patrimonio do que estamos a falar. Non quero poñer casos concretos, pero, bueno, eu creo que incluso desde xente responsable desde do Grupo Socialista, pois, bueno, realmente cometen desmanes, e hai algún caso concreto, uns desmanes que son unha auténtica barbaridade o que se fixo, pois, atentando con uns traballos forestales contra un patrimonio no Concello de Mondoñedo, e non vou a poñer aquí nombres e tal, pois aí realmente é onde hai que concienciarse todos. Nós estamos concienciados, queremos explotar, digamos, o territorio razonablemente, pero sempre preservando, evidentemente, pois ese patrimonio do que estamos a falar, que son os xacementos arqueolóxicos. 3 minutos o voceiro do PSOE. Sí, non serán necesarios. Un pouco reiterarnos na posición que xa temos manifestado. Está claro que sí que hai patrimonio afectado por esta actividade que se pode protexer, que é perfectamente compatible con outras actividades, como a extracción de madeira, etc., que haberá que regulalo, que haberá que coordinalo, que haberá, o mellor, que sinalizar cada xacemento arqueolóxico, porque moitas veces irá o paisano a plantar o eucalipto no medio da mámoa e non saberá que está plantando nunha mámoa, ou terá oído alguna leyenda dali que non lle dá maior importancia. Eu creo que en ese sentido vai a moción, non? Encima que na provincia de Lugo ten moitísima implicación. Temos unha taxa do territorio aproveitado para explotacións forestais amplísima. Temos unha actividade agrícola e de aproveitamento no sector primario grandísima, e temos un déficit de explotación dos recursos turísticos e do potencial que nos ofrece todo este patrimonio espallado pola provincia. Eu creo que avanzar en este sentido e pedir á Administración competente que o articule de xeito que sean perfectamente compatibles, que este perfectamente regulado e que uns non sufran a actividade do outro e os outros non sufran a actividade do un, é perfectamente posible, como pois co aproveitamento forestal, co aproveitamento primario e, evidentemente, tamén preservando os espazos no que pode haber outro tipo de aproveitamento que non ten por que ser exclusivamente restritivo, senón que incluso pode ser moi importante a nivel económico e a nivel de aportación de renta a eses territorios. O diputado Lósquez non quere. Un minuto o portavoz do BNG. Nada, moi breve. Eu simplemente que lembraba agora que supoño que o que viña onte na prensa, onde a alcaldesa de Mondoñedo lle comunicaba á Asociación de Maderistas, de empresarios da madeira, a situación de todos os xacementos arqueolóxicos que había no Concello, eso non é oportunismo, non? Nin é unha inxerencia con respecto á lei que se está a tramitar no Parlamento. Supoño que se tuvera confianza na propia lei que está a tramitar no Parlamento, non lle faría falta comunicarlle ás empresas madereiras de que non destruían os xacementos arqueolóxicos que hai no propio Concello. Por certo, que me parece correcto o que fixo, a parte dunha iniciativa que tuvera o BNG no propio Concello de Mondoñedo no mes de marzo, non? Pero, bueno, insisto, se unha cousa é oportunista, eu creo que a outra tamén non é. Se unha cousa é inxerencia, creo que a outra tamén non é. Pareceme a mí. Ben, debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazado. Moción do Grupo Provincial Popular relativa ao financiamento de execución das obras da Ponte Ribeira e das melloras na residencia Nosa Señora do Carme no Concello de Sarria. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí,
Bos días a todos. Bueno, o tenor literal desta moción que presenta o Partido Popular é exactamente o mesmo, é a mesma moción que aprobou un pleno extraordinario do Concello de Sarria por unanimidade recentemente. Basicamente, co ánimo de resumir, trátase de solicitar á Deputación Provincial o apoio para dúas cuestións que creemos que son prioritarias en Sarria e así o entendeu o Pleno de forma unánime. Unha é unha infraestructura que é a obra da Ponte Ribeira, unha infraestructura que está encardinada dentro das obras do Plan de Encauzamento de Sarria e que tiña financiación, de feito, estaba financiada tanto polo Estado como pola Xunta de Galicia, pero por mor da súa paralización, por unha denuncia xudicial, pola paralización precisamente, ademais, pola que apostou e defendeu o Partido Socialista na oposición no seu momento, perdeuse dita subvención e houve que devolver os fondos europeos. Iso fixo que recentemente a alcaldesa de Sarria veña de firmar un convenio coa Confederación Hidrográfica Miñosil, no cual ten que aportar ao Concello o 30% do custo da obra, que en principio é sobre proxecto, ven a supoñer sobre 150.000 euros. O Partido Popular cree que esa financiación debe corresponder á Diputación Provincial, primeiro porque é unha administración que non puxo un euro para dito plan de encauzamento, e segundo porque o Concello non dispón este ano por mor da minoría na que está o Goberno Municipal de Sarria, que non foi quen de traer ningún tipo de proxecto de orzamentos, non supón ningún tipo de, non ten ningún tipo de posibilidade de financiar dita obra. Por outra parte, a segunda cuestión que queremos que tamén instará esta Deputación para que colabore co Concello de Sarria é un convenio coa Residencia Nosa Señora do Carme. A Residencia Nosa Señora do Carme é un organismo público dependente do Concello de Sarria, unha residencia de terceira idade, que nos últimos 4 anos non recibiu ningún tipo de apoio financiero por parte da Deputación, unha decisión totalmente arbitraria e política por parte do anterior presidente, o señor Besteiro, que decidiu non colaborar nos servizos sociais básicos de Sarria simple e llanamente porque gobernaba o Partido Popular. A raíz desto, a residencia entrou, lóxicamente, para o seu funcionamento nun déficit orzamentario do redor de 140.000 euros, que foi apoiado e sustentado polo Concello durante 4 anos, ao redor de 140.000 euros anuais. Entón, esta é basicamente a petición que aprobou unánimemente o Pleno de Sarria e a que trasladamos aquí á Deputación. Curiosamente, onte, xe vemos na prensa que o señor presidente da Diputación visitou Sarria, que no cual nos agrada moito, pero, desgraciadamente, flaco favor lle fixo a esta institución e o respeto que se cree que se debe ter por unha administración como o Concello de Sarria. En primeiro lugar, ven e visita, tal e como día por primeira vez Sarria, e de feito firma no libro de honor de Sarria, no libro de ouro, sin nadie convitar ao resto da corporación, nin a nadie, nun acto totalmente partidista, para sacar unhas fotos e para intentar adelantarse o que é esta moción. Bueno, pois, alá vostedes, se dignifica así a presidencia da Deputación. Pero o que sí que é máis grave é que encima nesa visita rápida e de foto para anterior a este pleno ven e conta unha serie de cuestións que, lóxicamente, son fruto do seu absoluto desconocemento da realidade sarriana, pero moi probablemente, pois, resumindo informacións totalmente erróneas, para ser máis exactos, totalmente faltas á verdade e mentirosas, que vostede debería pedir perdón aos sarrianos. Debería pedir perdón aos sarrianos porque, basicamente, estas obras nas que incluso a emenda que vostedes presentan, que tampouco entendemos moi ben, porque o que trasladamos aquí, dentro do respeto á institución municipal, é o acordo que tomou o Pleno do Concello de Sarria por unanimidade. Parece que o queren retocar, polo cual xa lles anunciamos que estamos en contra da emenda presentada, pero, basicamente, vimos a pedir á Deputación a financiación para obras e infraestructuras que xa tiñan financiación, e na cal o Partido Socialista pois é corresponsable das mesmas. Falan da piscina climatizada de Sarria, que cando chegou o Goberno Socialista de Sarria xa tiña
xa tiña asegurada a climatización, pero perdeuna. De feito, eso conlevou a ruptura do goberno de Sarria e unha comisión investigadora sobre posibles corruptelas ou outros tipos de cuestións no propio Concello de Sarria, que está aprobado polo Concello de Sarria por unanimidade, por certo. Despois, a obra, o proxecto da Ponte Ribeira, que agora pedimos esa cofinanciación, o Partido Socialista estuvo en contra do proxecto. Non só estuvo en contra do proxecto, senón que o anterior secretario provincial do Partido Socialista veu a Sarria a decir que cando gobernaran os socialistas o iban a cambiar. Bueno, agora resulta que, efectivamente, pediron un pleno extraordinario naquel momento que, gracias á maioría do Partido Popular, non foi levado a cabo para suspender as obras. Agora resulta que sí que están xa a favor do proxecto, non só que están a favor do proxecto, senón que din que é urxentísimo para Sarria, que é o mellor proxecto que necesita Sarria. É igual. Son todas as incoherencias do Partido Socialista ás que xa estamos moi acostumbrados. Pero é que o señor presidente da Deputación nesa visita na que se puxo a camisa do Partido Socialista, veu facendo un tour electoralista, falta o respeto a moita xente en Sarria. É faltar ao respeto decirlle no Concello de Sarria e acusar o Concello de Sarria de ter abandonado a residencia cando foi a única administración que leva soportando os gastos da residencia en 4 anos. Despois de que o señor Besteiro e o Partido Socialista decidiran abandonar os sarrianos que máis o necesitan, os usuarios desa residencia, simplemente porque gobernaba o Partido Popular, ven a decir que o Concello de Sarria ten abandonada a residencia. O señor presidente ven a Sarria e dice que están as ventanas mal amañadas e que entra frío. E non sabe que o que pretendía o Partido Socialista en Sarria é sacar a privatización un novo servicio de enfermería 24 horas na residencia a cambio de recortar pos alimentos pos usuarios da residencia e pa calefacción. Eso non o sabe, tiñenllo que haber dito. Probablemente, se dignificara esta casa e como presidente mantivera un mínimo de formas con toda a corporación sarriana, tería que saber que o que dice que non ten nada que ver ca realidade. Entón, por eso, simplemente, eu, con independencia destas cuestións que alá vostede coas súas formas de actuar, é unha pena que un presidente da Diputación que visita por primeira vez Sarria firma no libro de ouro sin estar diante da corporación, nin nadie da corporación saber desa visita, aproveite para facer ese tipo de electoralismo fácil para intentar salir hoxe na foto, que, bueno, nun medio parece que o consigue, no outro nin eso, e non tome máis en serio a unha población como a sarriana. Entón, xa lles adianto que esta emenda non a vamos a aceptar simplemente porque vai en contra do que aprobou unanimemente o Concello de Sarria, que é xusto a moción que presenta o Partido Popular. Por iso, simplemente solicitamos a aprobación da emenda tal como está proposta polo Partido Popular, porque simple e llanamente é o que aprobou o Concello de Sarria e creo que por respeto á autonomía local é a que debemos darlle validez nesta moción. 6 minutos o vocero do PSOE. Moi bons días. Moitas grazas, señor presidente, señores deputados. Señor García, parece que vostede non lembra que ata hai 2 días foi alcalde de Sarria e até incluso vicepresidente da Diputación. Quedome abraiado con algúns dos aspectos que vostede di, pero sobre todo con a non aceptación da emenda. Este presidente foi onte a Sarria mostrar o máximo e absoluto respeto cos cidadáns de Sarria. Algo, confianza que lle retiraron a vostede non hai moito, yo recordo. Tamén lle recordo que fixe unha insinuación que lle espero que rectifique, porque a denuncia é da plataforma, non do Partido Socialista. Debería de sabelo tamén, quero aclararlle, porque parece que non lle queda claro. Lamento que non vaya adiante esta moción, sobre todo a engádega que nos propoñemos. Non obstante, vamos a votar a favor. E tamén vamos a facer aquilo que propón a alcaldesa de Sarria, porque consideramos que está na liña do que necesitan os sarriáns. Parece mentira que critique, cuestione que se perdan subvencións cando vostede perdeu unha subvención de 90.000 euros para a climatización desa piscina. A min non deixa de sorprenderme. Esta cuestión non é absoluto arbitraria. Nos o que propoñemos nesa emenda de engádega é precisar
realmente o que ten que decir esa moción. É dicir, temos que aportar por parte da Diputación 150.000 euros para abordar esas obras de execución da Ponte de Ribeira e tamén lle recordo e lle lembro que o déficit parece que o que xerou o Partido Socialista, pero vostede foi alcalde durante 4 anos. Que eu saiba, ese déficit se xenera precisamente co Partido Popular. Lle recordo que hai chamadas de atención moi importantes da Xunta de Galicia con 3 inspeccións, cando menos, e con multas cuantiosas durante o seu goberno. Parece que tamén nos esquecemos de iso. E tamén parece, señor García, que nos estamos a esquecer de maneira moi intencionada cal é o papel que xoga a Xunta de Galicia no financiamento da Ponte Ribeira de Sarria. Porque, que eu seipa, ese mini plan que vostede despois executou, renunciando ao plan total do encanamento que remataría por resolver o problema real das inundacións, porque o que vostede fixo de 300 metros dá un lavado de imaxe ali no malecón, que non digo que este mal, pero, dende logo, o problema real non nos resolve. En ese convenio que se firmou, que nin vostede mesmo firmou, que firmou o seu teniente de alcalde naquel entón, había unha contribución importante da Xunta de Galicia a través de Augas de Galicia. Por que agora Augas de Galicia se desentende absolutamente da realización e da contribución desa obra de Ponte Ribeira? Porque eu non o entendo. Non entendo por que incluso esa proposta que lle fixo a señora alcaldesa foi rexeitada por o Partido Popular. E lle recordo, e lle volvo a insistir, que a culpa de que a ponte este así non é do Partido Socialista. Houve unha denuncia que vostede sabe perfectamente quen é, non trate de botar as culpas. A culpa foi da Confederación Hidrográfica que non fixo o que tiña que facer. É así de claro. Entón, eu, para rematar, lle digo que lamento profundamente que non acepte a moción, na cal incluíamos un terceiro punto, a parte do financiamento da residencia, nunha estimación de 120.000 euros, para abordar unhas obras de carácter eléctrico que hai que asumir e que vostede, por certo, tamén deixou comprometido durante os seus anos de mandato e que, efectivamente, como pasa con moitas cousas, quedan sin facer. Por iso, lle adianto que vamos a votar a favor, vostedes estén ou non a favor desa emenda de engádega, nos vamos a contribuir cas necesidades dos sarriáns e co que a súa alcaldesa, a corporación neste caso, pois nos soliciten, que creo que son unhas cuestións básicas para a posta en funcionamento de elementos básicos como son esa piscina climatizada, como é tratar de abordar ese déficit que deixou precisamente o Partido Popular e esas deficiencias que foron detectadas e, lóxicamente, para tratar de abordar a construción da Ponte de Ribeira dunha maneira definitiva e para que non supoña un atranco ao desenvolvemento da economía local. 6 minutos o voceiro non escrito, o diputado non escrito. Bueno, é verdade. 6 minutos, Benega. Bueno, para mí resulta curioso, non, que o señor García traiga este tema así, dado que precisamente os dous temas que trae eu creo que é onde mellor se ve a incompetencia e o máis absoluto desastre na xestión que tivo como alcalde. Ven agora a arreglar depois do desastre feito durante 4 anos, ven agora aquí a Diputación para que intenten arreglarlle o que usted deixou, non? Por unha banda, a Ponte Ribeira. É curioso, non, que con ese proxecto, que era unha boa idea, non, evitar as inundacións, se empezara precisamente pola parte que era menos culpable, non, desas inundacións, provocando, non se ría que é igual, provocando que a población de Sarria se dividira de tal forma que acabou o proxecto no xulgado e, polo tanto, ca ponte cortada durante 2 anos. Non sei se ten algo que ver os intereses dos seus amigos ali en Sarria para precisamente empezar a obra por onde se empezou e que encamiñara a esa división da poboación da vila que, insisto, levou consigo o corte da ponte dende fai xa 2 anos. E máis, agora que se intentaba desbloquear a situación, pois Augas de Galicia retira o que tiña comprometido e vense a Xunta da Diputación para que
costee, non? Aquelo que non queren pagar eles. Bien, aparte disso está o tema da residencia, que hai o tema ainda máis grave. Eu creo que, en canto á residencia, o que tiña que vir vostede aquí é dar explicacións. Dar explicacións como é posible que esa Caixa B, que teóricamente se creou na residencia, esteña neste momento o informe de intervención, pasar á Fiscalía, este momento na Fiscalía. Por certo, o seu único voto en contra de que eso se investigara por parte da Fiscalía. Iso das caixas B debe ir bastante a vostede. Según ese informe, pois, non só existía unha caixa B da que se pagaban facturas en efectivo, senón que incluso nin siquiera as contas dan dentro desa propia caixa B. Eu creo que aí é onde tiña que dar vostede explicacións de por que acontece eso e non intentar, insisto, que a Diputación lle salve os muebles do desastre que deixou feito vostede en Sarria nos anos anteriores. Inda así, os veciños de Sarria non teñen culpa de ter que sufrilo, e a Diputación, como sempre, como pasa en moitos casos, ten que salir ao paso das necesidades reales dos veciños e veciñas, e tamén votaremos a favor porque, insisto, son dous problemas que hai que solucionar e se a Xunta non fai, pois terá que facelo neste caso a Diputación. Deixando claro que, lóxicamente, como calquera outra institución, os recursos son limitados e unha vez que temos que pagar o que teria que estar pagando a Xunta, serán outras cousas que seguramente tamén son necesarias as que terán que quedar ao final sin cubrir, dado que os cartos se gastan no que teria que gastar a Xunta de Galicia. Ben, 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Bueno, para empezar co señor Ferreiro. Usted estuvo alguna vez en Sarria, señor Ferreiro? Sabe onde se empezaron as obras? Podemos decir? Non, porque non o sabe. É que non sabe nin onde se empezaron e máis. O mellor é que vostede é enxeñeiro de camiños, que foron os que enxeñeiros de obras públicas. O sea que vostede nin é técnico nin sabe onde está a Sarria. Por eso fala así de memoria. Mire, con respecto da Caixa B, voulle decir que o mellor hasta ampliamos a vostede a denuncia que vamos a presentar contra o seu voceiro por decir que na residencia de ancianos había unha Caixa B. O mellor hasta presentamos a vostede, xa que tan alegremente leo que lle mandan os seus correligionarios dos que vostede presume de goberno, recordándolle que sempre tuveron un concelleiro e agora teñen 2 por 3 votos. O sea que, mire, vostedes, como representante do Partido Socialista que falaba de que fun alcalde, efectivamente fun alcalde 8 anos, recentemente o Partido Popular en Sarria ten o doble de votos que o Partido Socialista e sigue gobernando. Na Corporación Municipal de Sarria o goberno ten 7 votos incluídos os non escritos e a oposición 10. Iso é para que o sepa. E vostede, que non sei exactamente cales eran as súas funcións na Deputación no goberno anterior, pero sí que se lle debía caer a cara de vergonza, porque creo que tiña algo que ver co gabinete do señor Besteiro, que foron os que decidiron que os sarranos non tiñan dereito a un solo euro na residencia simple e llanamente porque gobernaba o Partido Popular. Iso é o que a vostede lle preocupa os usuarios da residencia Nosa Señora do Carmen. E o Concello de Sarria, que tiven agora a honra de presidir, foi a única administración que sustentou esa residencia. Exactamente a única. Pese ás mocións que se aprobaron no Concello solicitando a Deputación do señor Besteiro axudas que nunca se concederon durante 4 anos. Sabe? Iso é o que hai. Pero como vexo que non se entenden moi ben, voulles a reiterar. A piscina climatizada de Sarria tiña concedida subvención para a súa climatización e perdeu unha señora alcaldesa do Partido Socialista. O Partido Popular, os 90.000 euros que vostede achega, non os pudo actuar o Concello porque nin siquiera esa piscina foi capaz durante 1 ano e medio de ser cedida por a Deputación do señor Besteiro ao Concello de Sarria, porque quen promoveu esa piscina foi a Deputación de Lugo, que foi a quen lle adjudicou a Antalsi, saben quen é a empresa. Pois saben que pasaron 1 ano e medio con deficiencias que houve cambiar 2 veces o proxecto e que encima tardaron outro 1 ano e medio en cederlle ao Concello. E cando chegou unha achega por parte da Administración ao Concello non a pudo recibir simple e llanamente porque non era do Concello a infraestructura, era da Diputación. Non lle dan ben as notas, señor Rivera, e iso que vostede é máis cerca. Debía saber un pouquiño máis, porque o señor Ferreiro non sabe onde é o malecón nin as obras que se fixeron na primeira fase de encauzamento, pero a vostede calle máis cerca. Polo tanto, para resumir, nos instamos na mesma línea que aprobou o Pleno do Concello por unanimidade, lamentamos, e digo que o lamentamos, porque ao fin e ao cabo que o señor presidente da Diputación veña a Sarria e anuncie inversións, pois nos alegra. O decimos con todo o respeto, pero lamentamos que se utilice a Diputación desta maneira.
Con respecto á alcaldesa, e xa para rematar, eu simplemente recordar que no breve espacio de tempo que tiven a honra de ser vicepresidente desta casa coa señora Candia de presidenta, a alcaldesa de Sarria non se dignou a vir á Diputación a pedir nada, absolutamente nada, e o recoñeceu no anterior pleno. E a solución que tiña para a residencia no último pleno, sabe cal era? Pedir un préstamo. Esta moción que vamos a aprobar hoxe por unanimidade, eu creo, e que aprobou por unanimidade o Concello de Sarria, iba a votar en contra o Partido Socialista. Iba a votar en contra, e o anunciou ao inicio, e ali está que estaba cheo de sarrianos. E simplemente cambiaron de opinión, primeiro, porque iban a perder a votación, punto primeiro, porque é un minigoberno en minoría o de Sarria, que non sabemos o que durará, e segundo, e máis importante, porque deixaba en evidencia a súa absolutamente falta de xestión que ten o goberno en Sarria. E vostedes, por iso, agora mesmo van ter que apoiar esta moción, porque non lles queda outro remedio. E nós, por iso, precisamente, polo respeto á autonomía do Concello de Sarria, non vamos a aceptar esa emenda. Ben, 3 minutos o vocero do PSOE. Mire, señor García, con todo non ser de Sarria, de ser máis de cerca, eu podo pasear por o malecón con absoluta tranquilidade. E teño a sensación de que vostede non está moi tranquilo co que pasou aí. Eu simplemente lle digo que vostede foi alcalde e para executar determinadas actuacións hai que pedir, hai que vir a pedir, hai que acercarse á Diputación, hai que falar. Vostede sabe a única vez que veu á Diputación para pedir unha axuda para celebrar as xornadas xurídicas de Sarria, que era unha subvención nominativa, que casi non lle facía falta nin vir. Entón, bueno, non me diga que a culpa é toda do señor Besteiro. Claro, a vostede interesalle que a culpa sea do señor Besteiro, pero, bueno, eu creo que xa estamos. Igual que tamén o do transformador, que xa hai que cambiar por culpa da súa inoperatividade mentres foi alcalde. Ou non lle trasladaron os responsables dese colexio, non lle trasladou Fenosa. Acaso non lle trasladaron? Por iso agora nós o temos que incluir aquí. Mire, vostede aquí reclama que a Diputación asuma o déficit que vostede deixou contraído como alcalde do Concello de Sarria. E no 2012 había un déficit de 67.000 euros, no 2013 de 110.000. E podo seguir así hasta os 137.000 euros de déficit co que collemos esa residencia. Sabe canto puxo a Xunta de Galicia? Ahora moito reclamarlle a Diputación. Sabe vostede canto puxo a Xunta de Galicia para a xestión desa residencia ou para reparar as deficiencias? 0 euros. O único que puxo a Xunta de Galicia sabe o que foi? Reparos, inspeccións e multas pola mala xestión que se fixo durante esos 4 anos. Iso é o que fixo a Xunta de Galicia. Eu o que teño que insistir, e me reitero no tema que vostede dicía, señor García, insisto que o presidente foi totalmente respetuoso cos veciños, porque hai esas necesidades e que siguen sin correxirse co paso do tempo. E vostede di que hai un goberno minoría, pero a verdade é que vostede non é alcalde, nin pretenda selo porque non se lle deu nada ben. Non se lle deu nada ben estes últimos 4 anos, e así o reflectiron os resultados dos que presume, pero xa se ve cal é a realidade. A realidade é que Sarria estaba sin piscina climatizada, cun déficit na residencia de maiores de 137.000 euros, cun transformador, a pesar da inseguridade que eso xenera, da obrigatoriedade, xa de maneira reiterada mostrada por Fenosa e por os representantes do colexio para trasladalo e para poñer, que ao mesmo tempo sirve para poñer en funcionamento Silencio, por favor. A piscina climatizada, e vostede fai caso omiso. E como eso, moitísimas outras cousas que deixou tras de sí sin solucionar. E a realidade é que temos que agora facernos cargo dunha situación que herdamos precisamente de vostede, de ninguén máis, de vostede. E precisamente tamén, en relación ca Ponte Ribeira, temos que facer e asumir 150.000 euros que Augas de Galicia non quere asumir, e que a Xunta non quere asumir, e que vostede non aceptou que asuma a Xunta de Galicia. E, polo tanto, considero unha mágoa, de verdade, que esta situación se teña dado polo que se ten dado. Non trate de desviar a atención hacia outro lado, porque a cuestión está bastante clara neste momento. 3 minutos o deputado non escrito.
Nada, moi breve. Empezando polo da Caixa B, non se preocupe, amplía a denuncia ao que queira, pero vai ter que ampliálo para varios dos seus militantes porque opinan exactamente o mesmo. De feito, aseguro que é onde ven a min a información, neste caso, da Caixa B, digo militantes do propio Partido Popular. Que lle quede claro que estuve en Sarria, eu sei que moito máis do que a usted lle gustaría, aseguro yo, coñece perfectamente Sarria. En todo caso, tamén sabe o que aconteceu, a xente de Sarria sabe perfectamente o que aconteceu en Sarria. E, de feito, ese é o motivo de que ustedes teñen na oposición e non que siga de alcalde, porque sabe perfectamente o que aconteceu e o que fixo, entre outras cousas, con respecto a estes dous temas que trae usted aquí. Un minuto, vocero do Partido Popular. Como están de acordo que non se me debeu ben a alcaldía, bueno, eu solo o que me reconforta é que non están de acordo co que vostedes din os sarrianos. De feito, o Partido Popular sigue sendo a primeira forza de Sarria, moi poucos da maioría absoluta. É certo que o BNG está acostumbrado a gobernar sin votos, pero é unha tesi que xa levan defendendo. Bueno, parece que últimamente estaban a desaparecer das corporacións no futuro, incluso esta anomalía democrática que viñan mantendo se vai a correxir. Con respecto ao señor Rivera, un pouco mismo. Dice que non se lle deu ben a alcaldía. O único que non se lle deu ben foi a vostede o intento de ser presidente da Diputación sin pasar polas urnas. Eso foi o que se lle deu mal. Pero, bueno, lóxicamente, a xusticia divina existe en algúns casos e está onde ten que estar. E xa para rematar, eu simplemente quero decir que tanto esta infraestructura como os servicios sociais de Sarria si son competencia desta Diputación porque Sarria é un concello máis desta provincia. Si esta Diputación considera que non é competente porque non ten nin o máis mínimo fundamento do valor do que está, nin na forma en que ten que atender aos concellos desta provincia. Por lo tanto, estamos seguros que, igual que fixeron no Concello de Sarria, apoiarán esta moción porque non lles vai quedar outro remedio se queren mirar os sarrianos á cara. Ben, polo que entendo, non acepta a emenda, non? Ben, pasamos a votar a moción sin emenda. Votos a favor? Abstencións? Unanimidade. Asunto número 9, moción do Grupo Popular para a posta en marcha dun plan provincial de reactivación e fomento do emprego na provincia de Lugo coa finalidade de promover a contratación por parte dos concellos de persoas desempregadas. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi brevemente, porque a moción foi presentada e explicada debidamente e, ademais, creo que é coherente co falado en varias reunións que houbo para intentar chegar a un acordo, que non foi posible, para os orzamentos da institución provincial. Esta institución, unha vez que os orzamentos sexan aprobados definitivamente, terá unha cantidade importante para destinar a emprego. Neste caso, como sabe, a oposición trae iniciativas e aquí o máis importante, resumindo, son 3 ou 4 aspectos que nos gustaría deixar comprometido por parte desta corporación para o seu desenvolvemento nunha seguinte proposta do Goberno, insisto, cando os orzamentos sexan aprobados definitivamente. En primer lugar, a primeira concreción que pedimos é a cantidade que se debe destinar a un plan de emprego para os concellos. E aí solicitamos que se destine a cantidade de 5 millóns de euros. En segundo lugar, concretamos cales son os concellos que deben poder optar a este plan de emprego e, respetando as competencias que ten a institución provincial, pois decimos que os destinatarios teñen que ser os concellos de menos de 20.000 habitantes, que, como sabe, son todos agás un na nosa provincia. Solicitamos tamén, que tamén nos parece unha demanda moi importante, que cada concello, en exercicio da súa autonomía local, determine, en base á cantidade que lle corresponda, o número de traballadores e o perfil profesional co grupo de cotización dos desempregados que necesite contratar para cubrir as súas necesidades. Iso quere decir, e recollemos aquí unha reivindicación dos alcaldes da provincia,
que algúns dos plans de emprego que se puxeron en marcha obrigaban a contratación de 3 peóns ou o número que consideraban en función da cantidade, non? E iso, pois, como cada concello ten as súas necesidades de persoal, ten as súas peculiaridades tamén no que é atender as necesidades dos seus veciños, pois entendemos que ten que ser o propio concello o que deba elexir se precisa un arquitecto técnico ou precisa 2 peóns forestais, insisto, en función das súas necesidades. Pedimos tamén, no punto 4, que cada concello leve a convocatoria, o proceso de selección e a contratación dos traballadores desempregados, con todos os procedementos, respetando a lei, que sexan pois os propios concellos os que faigan ese proceso, porque tamén vimos acostumados, non sei por que razón, a que normalmente non sexa así. Pedimos que esas bases se traigan a aprobación do Pleno para non encontrarnos con ningunha sorpresa e tamén pedimos cales son os criterios que deben de imperar para o reparto desas cantidades, apelando tamén a eses aspectos en donde hai acordo, que entendíamos que eran os criterios do POS do ano pasado, do ano 2015, uns criterios que non estaban exentos de debate nos últimos tempos e que creo que tan necesitada está esta corporación de chegar a puntos de acordo, pois partindo diso. É unha demanda dos concellos, é unha disponibilidade que ten esta institución, o diñeiro para emprego, é unha demanda dos cidadáns. O feito de que cada concello poida elexir o que necesita, creo que é unha aportación moi enriquecedora a este futuro plan que creemos que tanto o Goberno como o Presidente serán receptivos ás nosas propostas e seguiremos facendo o que nos toca facer, que para iso nos votaron e para iso nos elixiron os compañeiros alcaldes e concellais nesta institución, que é traendo propostas que resolven as necesidades da xente e que resolven as necesidades dos concellos. 6 minutos o vocero do BNG. Nesta proposta que fai o Partido Popular como gran adalid do emprego, neste caso, desde esta Diputación, desde o Goberno de Diputación, en máis dunha ocasión se trouxeron aquí diferentes plans que suscitaron por parte do Partido Popular todo tipo de emendas, de críticas, que se convirta ahora o Partido Popular a través dos seus concellos ou de todos os concellos. Neste caso, creo que non é o máis axeitado. Esa modificación que pretende, ademais, na propia argumentación se fala aí da cantidade que se destina ao emprego. Creo que con bon criterio este Goberno está levando plans de emprego que, desde logo, surtiron o seu efecto en todos os concellos da provincia. Por lo tanto, non entendemos, non consideramos a proposta. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Tratándose de promocionar a contratación, de creación de empleo, e que os concellos decidamos que tipo de empleados ou de persoas se poden contratar, eu creo que hai que estar totalmente de acordo. A parte, cando os criterios, independentemente que sean os que figuran aí ou outros, son obxectivos, pois tampouco teño nada que criticar desta norma. Por elo, nos vamos, eu vou apoiar esta proposta. Tamén, independentemente da suerte que corra a proposta, pois manter que o plan de empleo que se cree por esta Diputación, obviamente, sea fruto do consenso, que eu creo que é o mínimo que se pode pedir dada a situación actual. Por elo, vou votar a favor, creo que é bon e positivo para os concellos, reconoce a autonomía municipal e vai permitir que nosotros decidamos claramente que traballadores necesitamos, porque obviamente en cada concello as necesidades son distintas. Pola miña parte, nada máis, moitas gracias.
6 minutos o vocero do PSOE. Perdón. Bueno, moitas gracias. Vamos a ver. Antes de nada, gustaríame que o Partido Popular me aclarase que hai tan sustancialmente diferenciador en non poder falar do POS hasta que este aprobado o orzamento da Deputación e si poder falar dun plan de emprego. Se hai algo sustancial, e vostedes saben, non? Vostedes saben que votar en contra do POS implica que non se fai o POS. Vostedes saben que aprobar isto con 13 votos non implica que necesariamente se faga isto. Entón, saben, e veñen aquí a facer, pois, o seu dislate e a bandeirarse do traballo, do emprego, das políticas activas de emprego e a bandeirarse dos concellos e das súas necesidades. Eses concellos que non creo que teñan unha necesidade nova, eses concellos que non puideron disfrutar nin tan siquiera de 500.000 euros que foron desviados da área de emprego a outras áreas para asinar convenios ante a inminente prosperidade dunha moción de censura, señora Candia. Hai uns meses vostedes sacaron 500.000 euros de políticas activas de emprego para outros fins, máis ou menos justificables, non é esa a cuestión, e hoxe danse conta de que os concellos teñen necesidades, non? E encima que necesitan autonomía. Encima que o órgano mellor para facelo é o pleno da corporación. Mire, e de 6 millóns de euros que se van a adicar a empleo, piden que se adique a esta política concreta de emprego, que non sei se de empregabilidade, para min existen diferencias entre os dous términos, e digolle que este grupo, este goberno aposta pola empregabilidade, que tamén xera emprego, non polo emprego a secas. Vostedes propoñen adicar a isto 5 millóns de euros, un 83% do orzamento da Deputación que vostedes din vaya directamente aos concellos para que contraten o que consideren necesario e como consideren necesario e a quen consideren necesario e todas esas cuestións. E así oído, hasta parece que pode ter bon rum esa música, non? Pero avaliando en outros aspectos, pois é discutible, é discutible. E nós non apostamos exclusivamente por esa vía da xeración de emprego. Dígolle, como lle dicía, que apostamos pola empregabilidade. O que está claro é que as políticas de emprego non poden ir enfocadas exclusivamente á contratación temporal. Teñen que perseguir a estabilidade laboral, a tan manida inserción laboral. Teñen que perseguir que eses traballadores despois poidan ter continuidade na súa vida laboral. En canto a empregabilidade, creo que é manifesto e coñecido por todos o mal resultado das escolas Obradoiro, que sí que deron unha saída laboral puntual de ocupación e de uns ingresos polo seu traballo a un número de persoas, pero que despois non se trasladou en que esas persoas tuvesen unha ocupación real e continuada e de calidade en empregos en eses sectores ou en outros. A Deputación de Lugo puxo en marcha o ano pasado un plan de fomento da economía absolutamente diferente ao que estábamos habituados e que está a dar moi bo resultado, porque precisamente persigue eso, a empregabilidade. E se queremos buscar empregabilidade, se queremos que haxa ofertas de traballo para todos os cidadáns, temos que estimular o tecido económico. Esa é a filosofía que nós defendemos, estimular o tecido económico, políticas activas de emprego que fomenten a contratación a través da mellora tamén das oportunidades que teñan as entidades, que teñan as empresas, que teñan pois todas aquelas iniciativas que poden xerar emprego no sector productivo, no sector de servicios, no sector primario, onde sea. E que abranga esa oferta de emprego para que se invista
tan importantes cantidades de diñeiro tamén a todos os parados, porque cando falamos de emprego, o primeiro son os parados e dos máis de 25.000 lucenses que están en paro, hai moita tipoloxía de parados, con máis formación, con menos formación, hai carpinteiros, hai costureiras, hai enxeñeiros navais, hai mestres, hai psicólogos, hai enfermeiras, hai dentistas, hai moitísimas profesións que non poderían atopar unha canalización, unha oferta de traballo a través de un plan específico para os concellos da provincia, onde, por moitas diferencias que haxa entre as necesidades dos concellos, todos se van a limitar como moito, en 5 ou 6 especialidades, en 5 ou 6 perfiles de traballadores. Non, nós o que pretendemos é chegar a maior parte, a maior número de xente posible. Non vamos a votar a favor esta iniciativa porque non queremos centrar o investimento da Deputación de Lugo en materia de emprego única e exclusivamente en contratos laborais temporais que se fagan a través dos concellos. Anuncio que vai haber plan de emprego, unha vez aprobado o orzamento, haberá programas de emprego adicados aos concellos, pero non polo 83% do diñeiro disponible e non tampouco en esas condicións en que vostede propón, no que cada quen poida un pouco facer o que lle parece. E tamén aprobarase no órgano que lle corresponde. E, de momento, a competencia para a aprobación deses programas reside na Xunta de Goberno. Este Goberno é onde goberna, na Xunta de Goberno, que son os órganos competentes. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Mire, este Goberno non lle goberna en ningún sitio, nin no pleno desta institución, nin goberna na Xunta de Goberno, nin goberna o propio presidente cando, en representación desta institución, se dirixe, por exemplo, a persoa que lle fala. Porque ten ocasión aquí dicirme se falto a verdade, que certamente, si el conta a verdade, sabrá que foi así. Os criterios que aquí se expoñen nesta moción foron comentados co propio presidente e, ademais, manifestada a súa conformidade. É certo que non se puntualizou na cantidade. Tamén é certo que neste foro ou dende o mércores que teñen ustedes a moción rexistrada por rexistro de entrada, tiveron ocasión de facer unha proposta de 5 millóns non, pero 2,5. Por exemplo, fíxese que yo reduzco pola metade. Esa circunstancia importante, a cantidade, o presidente non a comprometera. Pero o resto, dende o primeiro hasta o último punto, foi comentado co señor presidente en repetidas ocasións. E máis, incluso coincidindo e valorando estas condicións do plan de emprego como favorables e informando positivamente. Mire, eu creo que vai chegando a hora de entender en onde estamos e de saber exactamente que significa cando levantamos a mão no pleno da corporación. Eu sei que vostede, e dixo aquí, insisto, dentro das atrevementos rozando as temeridades a que nos ten acostumbrados, non nos sorprende, pouco menos que viñamos aquí, como quen vai á taberna nunha parroquia que había en Lindín a tomar un grolo, falábamos do que nos daba a gana, facíamos que votábamos e aquí non pasou nada. Vostedes seguían instaurados na súa absoluta dictadura e ven a decir como ustedes traigan as propostas que queiran que estamos tomando un café. Pero isto non é así. Vostede é diputado na institución provincial. Esta institución provincial ten unhos órganos e o pleno non ten o mesmo significado que vir a tomar un café e acabaremos demostrándollo. Eu entendo que a vostede lle interese vincular o plan de emprego co pos. Claro, como vai a explicar vostede que por primeira vez na historia da institución 25 deputados voten en contra dunha proposta e o propio presidente o manteña na orden do día cando ten todos os instrumentos para sacalo por unanimidade? Salvo que se queira fazer un anaquiri e que non hai explicación lóxica para continuar cun punto da orden do día que sabe que non o vai a sacar adiante, salvo buscar un victimismo, insisto, que ninguén cree.
porque nós temos moi en mente que había que facer unha moción de censura, decía vostede e os seus compañeiros, para restablecer a normalidade democrática nesta institución. Eu creo que se vamos anotando conceptos de normalidade democrática, como o que acabamos de ter no punto 2 desta sesión plenaria, pois, como mínimo, o esperpento xa se quedou pequeno para definir as accións deste goberno. Pero é que ten tal gravedade o desgoberno e a falta de entendemento que teñen vostedes, que nós xa estábamos moi acostumbrados cando nos reuníamos e cando asistía vostede como voceiro do PSOE e falaba o presidente e cando remataba o presidente, usted decía: mire, é que o presidente quixo dicir... Non, o presidente o que dixo, ben, nos coitamos. Pode que a vostede non lle guste porque non iba na línea que seguía parte do Partido Socialista que vostede representa nese equipo de goberno. Pero é que esta mañá incluso dixo, non, é que o Partido Popular quixo dicir, porque vostede non ten límites. Agora, neste caso, nesta proposta, quero dicirlle que todo isto estuvo comentado co presidente. Non estaba eu sola. Son comentarios que fixemos dun plan de emprego de xeito constructivo, e de xeito para sumar. Os concellos non é que necesiten autonomía. Os concellos téñena, e téñena recoñecida normativamente. Xa sei que vostede as normas na administración local importanlle pouco, só lle afectan cando lle atacan, pero esa autonomía local está recoñecida e vostede moitas veces apela a ela. O que pedimos é que se lle respete por parte desta institución. Pero, a maiores, insisto que o único que pretendo desta iniciativa é aprobar as bases para que, cando os orzamentos esteñan aprobados, traigamos a proposta do plan de emprego, que isto é unha moción, non é unha proposta, como vostede ben sabe, non intente confundir, aínda que eu entendo que queira mezclar, pero neste caso vaille salir mal. O plan de emprego terá que aprobarse neste pleno, e tamén o pon aquí. Hai que redactar unhas bases. Pero creo que temos que dar un paso para decirlle aos concellos desta provincia, novamente, que se non é pola sanidade, porque entendo que vostedes fixeron moito uso da pancarta, entendo e hasta o respeto, se non é por outras razóns, polo menos polo emprego, dígame vostede, quite a cantidade, poña un límite temporal, faiga unha aportación, que probablemente vou a facer un esforzo en aceptarlo, e mandémoslle un mensaxe, agora xa non é aos alcaldes nin aos concellales, os parados desta provincia, que esta institución ten unha cantidade moi importante, que vamos a chegar a metade do ano e que non vamos a facer un uso político de diñeiro que ten que ir para os parados. Que vai a ser para todos os concellos de menos de 20.000 habitantes. Se non quere esa cantidade, aceptolle esa proposta. Dígame vostede cal, ou que o diga o presidente, e nosotros seguramente lle aceptemos, pero demos pasos en constructivos para sentar as bases dun entendemento. Se non é pola sanidade, que eu seguro que sí, porque os feitos van ser máis tercos que as súas reivindicacións, que sexa polo menos polo emprego. Ben, eu quero puntualizar unha cousa, xa que a señora diputada se referiu a min. Eu falei que iba a haber un plan de emprego para concellos, é certo que lle falei e que o falamos, e eu creo que naide dice que non vai haber un plan de emprego. Non lle falei de cantidad, e eu só lle dixen que as normas para contrataría os concellos. Solamente eso. Non lle puxen cantidad, nin lle puxen máis nada. E iso vai se cumplir dentro do que hai. E claro, se usted lle parece que, como está aí, foi presidenta, sigue sendo presidenta, non, iso poderei dicirlo eu. Espero, pois xa lle direi. Xa farei a proposta, non se preocupe. Xa farei a proposta. Eu non lle prometín nada, nin que foran nin o reparto para concellos, nin nada. Dixen que iba a haber un plan de emprego para concellos, e vai a velo, e que iban a ser os concellos que contraten, e van a contratalo. Solamente foi o que lle dixen. Entón, non invente. Ten moita imaginación, moita. A verdade é que ten moita imaginación. Vamos a proseguir. 3 minutos o voceiro de BNG. No, moi brevemente, para decir que a expresidenta Elena Candia non lle deu tempo, da bravo, de facer este plan de empregos. Foron 4 meses, non sei cando foron. Non lle deu tempo. Todas esas grandes ideas, iso sí, deu tempo a colocar casi 5 millóns de euros para os concellos do PP exclusivamente. Para iso, peso deu tempo. Mellor que non fixera o plan de emprego, porque se o repartía como repartiu tamén os cartos pos concellos, entonces mellor que
que fora así. E despois ocurrense todas as ideas, como a de José Antonio e tal, é como o refrán aquel de que a vanidade do galo, non? O galo pensa que amence porque canta el, non é así. 3 minutos, deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Si entraba aquí desnortado, abrumado e expectante, ahora estou temblando. Porque as afirmacións do portavoz do Grupo Socialista, a verdade que me deixan moi preocupado. Que aquí se goberna pola Xunta de Goberno. Logo, que pintámonos aquí? Que pinta o Pleno? Eu sempre entendín que o Pleno era soberano. Estamos vendo que non. A conculcación de dereitos desta corporación non ten parangón desde que eu teño uso de razón e me dedico á política. E siguen así, e encima que o teñen, o creen firmemente. E iso eu creo que é moi grave. É moi grave e eu non podo máis que lamentar esas afirmacións, aparte de deixarme moi preocupado. Porque se non se cumplen os acordos do Pleno cando afectan a esta institución, que é o que se vai a cumprir? Os da Xunta de Goberno. Ou tamén, como fan ustedes as das comisións informativas, donde non teñen maioría, pero que se empeñan en ter maioría, en aprobalas alí e que chegan aquí e levan un revolcón. Esa é a política deste grupo de goberno, levar revolcós. Pois se están así, sigan. Pero que, además, vounos advertir. Despois moléstanse e dicen que eu acabo con todo. A verdade que teño un problema gordo porque todo o que sale mal nesta institución é culpa do diputado non adscrito. E hai veces que me costa dormir, porque tanto poder, tanto mandar e tanto impedir, pois é grave. Pero repito que os vou avisar outra vez porque creo que están rozando peligrosamente a prevaricación. Xa a rozaron e eu espero que rectifiquen. E aquí siguen co mismo, dicindo o Pleno non pinta nada, pero eu creo que para sacar as cousas adiante necesitarán a maioría. E a maioría son 13. Si quere, deixe 2 minutos ao señor Lino que interveña, me ilustre, e se hai alguna cousa máis, pois despois rectifico. Pero, en principio, eu creo que é como digo eu. Mira, señor Manolo. Señor Manolo, eu creo que xa quedamos en un principio en atender, dedicarse ao tema e atender ao tema en cuestión, ceñirse ao tema. E usted creo que sabe o significado da palabra ceñirse? Non. Usted creo que sabe o significado da palabra ceñirse? Ceñirse a. E usted non se está ceñindo ao tema? E creo que sea a segunda vez ou a terceira vez que o aviso en todos os plenos. De verdade, eu digo, e me fastidiaría votalo do pleno. Pero, a ver, non provoque, faga o favor, dixenlle outro día, non provoque, limite só se eu entendo a crítica política, entendo-a. Que este de acordo, que non este de acordo, o entendo. Ahora, que provoque non. E eu aviso a última vez. Está claro? Quédalle claro? A última vez. Se volve a fazer algún comentario referido a algún diputado, estando eu diante, e votalo do pleno. E me pesa. Ciña só tema, ven a provocar solamente. Entenda a crítica política, critique todo o que poida, recurra, faga o que lle interese. Me parece correcto. Ahora, non provoque. Está claro? Con la venia, señor presidente. Estaba simplemente, vio con ganas de intervenir. Si é así, estaba interrumpíndome, non había outra cosa. Creo que me estou ceñindo... Eso en tal caso terei que darlle a palabra, volvolle a decirlo. Volvolle a decirlo, respeto. E non lle volvo a decir, de verdade que non lle volvo a decir. É a segunda vez que o aviso e non lle volvo a avisar e botalo fora. Con la venia, señor presidente. Eu creo que me estaba ceñindo escrupulosamente a rebatir as palabras do voceiro do Partido Socialista, senón habrá que mirar a acta que se está, eu creo que gravando, como sempre, e no próximo pleno podemos discutilo. Despois hai outra cousa que me preocupou, si non entendín mal, porque tamén puden entender mal, que o portavoz do PSOE dicía que íbamos dedicar cos 5 millóns de euros 83% do presuposto ao plan de empleo. Eu creo que 5 millóns de 90 andarán aproximadamente polo 5%. Se non é así, a vai ser o 83%, pois eu tamén reconsiderarei o meu voto porque non creo que haya que dedicar o 83% do presuposto a un plan de empleo. Nada máis e moitas gracias.
O 83% é da partida que está consignada para emprego, quixo dicir, me parece, porque eu polo menos o interpretou así, a cantidade que está calculada, iso é matemáticas, puxo a cantidade que está consignada en orzamentos son casi 6 millóns de euros, o 83% é da cantidade que vai destinada a emprego. En todo caso, señor presidente, eu non teño imaginación. En todo caso, véxome na obriga de traerlle proposta. Tampouco lle podo contestar. Penso que usted non ten un turno de palabra. Sí. Non. Eu creo que falta os seus correspondentes 3 minutos ao Partido Socialista. Pois perdone, disculpe. Perdone, pois había entendido que me dera a palabra. Non. Colleu a usted. Perdone. É moi atrevida, nese aspecto é moi atrevida. Mil disculpas, 3 minutos o vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Despois de facer a aclaración a voceira do Partido Popular, fago eu. É o 83% sobre o orzamentado para políticas de emprego. Se atenderamos, ao mellor non facían falta tantas aclaracións. Pero insisto no mesmo. Gústelle a quen lle guste, péselle a quen lle guste. Existen os órganos que existen e cada órgano ten as súas competencias. E as competencias de uns órganos e de outros non as inventei eu, nin creo que as inventara ningún dos deputados que estamos en esta sala. Foronlle inventados hai tempo. De todos modos, ao Partido Popular e a señora Candia nomeadamente quero preguntarlle se agora considera que a Deputación ten a competencia para aprobar plans de emprego ou sigue considerando, como no 2014, que presenta un recurso contencioso administrativo, un plan de emprego para os concellos que non ten competencia. Se sigue pensando que a Xunta de Goberno ten competencia para aprobar eses programas ou non sigue pensando o mesmo. E aquí dígolle as súas palabras nas primeiras intervencións. Non o dio político, dio o xulgado contencioso administrativo. A Deputación de Lugo pode promover programas de empleo, a Xunta de Goberno é competente para aprobar esas bases e os criterios que considere oportunos e se adapten á legislación vixente. Despois da explicación do presidente, que supoño que non lle interesará, porque non vai co seu discurso, creo que lle queda claro que o que lle dixo o presidente e que lle está dicindo agora este portavoz é que é a nosa vontade que haxa un plan de emprego enfocado á contratación de persoas por parte dos concellos da provincia. É verdade que a vostede, o mellor tamén entendín mal, pero que a vostede, en realidade, tampouco lle preocupaba moito. Lle preocupaba máis decir que viña aquí a pedir un plan de emprego, que o plan de emprego é sí, porque no primeiro envite ofrece reducilo á metade, pois, carai, pouco convencida estaba, non? E incluso pois, a negociar todo o que sea. De todos os xeitos, eu que quero é que quede claro cal é a vontade deste goberno e cal é a vontade en concreto deste grupo provincial. Políticas activas de emprego, que non poden pivotar exclusivamente na contratación temporal, que é o que se reduce, o que se resume ao final a contratación a través dos concellos, que é verdade que sirve para sacar adiante proxectos, para facer cousas que necesitan facer os concellos. É verdade, pero aí o que estamos é suplindo a vía de outras inversións, non facendo unha política real de inserción laboral. E queremos sacar tamén programas de emprego que estimulen o tecido económico. E iso é o que vamos a facer. E farémolo nos órganos que corresponda e no tempo en que corresponda. Non lles estou dicindo nada máis. O que non queira entendelo e o que pois queira isto desvirtualo en outra cuestión, allá cada cual. O goberno ten a responsabilidade de gobernar e ten a responsabilidade de pôr en marcha políticas de emprego por 6 millóns de euros e non quere dedicar o 83% só a unha línea concreta. Quere abordar outros campos na empregabilidade ao que poidan concorrer todos os parados, todos os cidadáns da provincia de Lugo, independentemente da súa formación, independentemente da súa ubicación e independentemente pois, do ámbito do sector profesional no que se move, que quedarían coartadas moitísimas profesións se nos vamos exclusivamente a un plan de traballo municipal. Eso é o que vamos a facer. Ben, un minuto, voceiro do Partido Popular.
Mire, o Goberno non sabe o que quere. E dependendo a quen se lle pregunte, unhas veces quere unha cousa pola mañá e outras cousas pola tarde. No caso do emprego, que aínda así pois, supón unha sorpresa maior, téñenos acostumados a poñer en marcha plans no que, ahora que tanto lle preocupa a poboación desempregada, de cada 10 desempregados na provincia lucense só se podía presentar un. 9 nin sequera tiñan opción de participar, porque veñen acostumados a facer política e a comprar vontades co diñeiro do emprego. Pero a marxe de todo iso que é pasado, gracias ás novas circunstancias, é pasado, mal que lle pese a vostede e ao presidente, que evidentemente, máis que a imaginación, non lle temos que axudar con iso, que aquí a ficción xa supera a realidade e non necesita que lle aporte ningunha creatividade, aportolle propostas en coherencia co que temos falado, cos criterios obxectivos, e inviteino a negociar a cantidade. E, novamente, a pesar de como se foi desenrolando, unha vez máis, un pleno esperpéntico, evitou chegar a acordos, porque iso é o que busca, a confrontación e intentar instalarse nun victimismo irreal, mal asesorado, probablemente por xente como a vostede, que aprendeu dunha etapa en donde gobernaban ca pisonadora, pero gobernaban ca pisonadora non só cos concellos que non eran do Partido Popular, tamén cos seus. Así acabaron, e así temos o que temos. E voulles pedir un favor. Deixen de recordar os convenios que asinei na época de presidenta. Non por respeto ao alcalde, nin por respeto a min, que evidentemente os asinei, por respeto ao seu presidente, que lle encanta salir na foto cos alcaldes do Partido Popular, porque é xente seria e porque o vende unha vez, a segunda vez e a prórroga. Entón, a min non me vai a respetar. Os alcaldes do Partido Popular hai feitos claros e constatados que tampouco. Pero por respeto ao presidente, que aínda xuntou a 5 e vendeu novamente, como me dicen os veciños do Vicedo, pero vai haber 2 centros de día. Non, é o mesmo. O que pasa é que o presidente está orgulloso desa inversión e convidou ao teu alcalde a sentarse con el. Todos estamos moi orgullosos, non tanto mellor algún alcalde dos seus, que xa lle empeza a escocer tantas visitas aos alcaldes do PP, que eu estou encantada. Foi unha reivindicación deste grupo e estamos super orgullosos de que os alcaldes do PP veñan aquí, aínda que seña para sacar unha foto dun convenio que firmaron ano pasado. Válenos. Esta institución é de todos, este presidente é de todos, aínda que lle coste moitas veces acertar nas nosas peticións. Vai rematando. Vamos a someter a debate esta iniciativa polo emprego na nosa provincia a votación. Se o decide o presidente, claro. De presidencia, porque xa foi tamén vender o centro de día e vender por aí os campos de fútbol a outro lado e todo eso, sin saber se estaban aprobados. Usted sigue tendo, eu definitive outro día o síndrome presidencial e usted ten, non? Pero claro que estaba aprobado, que depois chamou no vostede para darme a razón e sacou a foto con ele. Eu agradezco-lle moitísimo, que disipou todas as dudas. Bueno, pasamos á votación de moción. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a moción. 10º punto. Moción do señor diputado non adscrito relativa á modificación da disposición transitoria cuarta da Lei 2/2016 de 10 de febreiro do solo de Galicia para permitir a modernización e a ampliación de todas as explotacións agropecuarias existentes nos termos da disposición transitoria 11ª da Lei 9/2002. 6 minutos o diputado non adscrito. Gracias, señor presidente. Non vou mortificar os diputados con unha intervención larga, porque as propostas desta moción, como todos coñecen, son claras, son xa discutidas noutros plenos, noutras institucións, e creo que, ademais, que a maioría estamos de acordo porque nos afectan os concellos e afectan aos nosos veciños. O que pido, basicamente, é que, en relación ca disposición transitoria cuarta, que proíba as ampliacións das explotacións existentes nos núcleos rurais, limitando as mesmas ao solo rústico, parece penalizar aos municipios o que existen xa non poden modernizar nin ampliar. Para permitir esa modernización, solicito a modificación da disposición transitoria cuarta da Lei 2/2016 de febreiro de solo de Galicia.
E o que pido é que se faga mas se manteñan os apartados 1 e 2 da dita disposición transitoria cuarta na redacción da disposición transitoria de 11ª da derrogada Lei 9/2002, o sea, trasladar esa transitoria da outra lei aquí. Despois preséntaseme unha emenda de engádega por parte do Partido Socialista. A verdad que non a entendo porque, desde o meu punto de vista, non aporta nada novo que non figure xa na proposta do grupo non escrito. Dice que o único que estará, dice, o uso agropecuario de primeira transformación de produtos agrogandeiros e forestais estará permitido para explotacións existentes antes da entrada en vigor da Lei 9/2002. Eu digo que se manteña isto para explotacións que existían no momento de entrada en vigor esta lei. Creo que son moito máis ambicioso que amplía as perspectivas. Como non lle encontro nada que aporte, pois obviamente vou a rechazar e a moción vai se discutir nos propios términos que está. Nada máis e moitas gracias. Vale, Benega, 6 minutos. Nada, tamén moi breve, simplemente manifestar que vamos votar a favor. Non están os tempos para poñerlle máis atrancos ás traballadoras e traballadores que viven do agro, xa lles poñen de abondo algunhas administracións e as empresas que monopolizan os prezos. En todo caso, manifestar o noso voto favorable. 6 minutos. PSOE. Moitas gracias, señor presidente. En consonancia coas palabras que acaba de manifestar os anteriores interlocutores, decir que para nós, evidentemente, este é un tema preocupante e xa foi tratado no Parlamento de Galicia a iniciativa do Partido Socialista, tratado, levado, debatido e defendido, sobre todo. A min, sin afán de aburrir os señores deputados, pero sí para informar tamén a aquelas persoas que nos siguen, non só aquí, sino tamén a través dos medios de comunicación e o directo que lles ofrecemos, dicir que coa entrada en vigor o día 1 de xaneiro do 2003 da Lei 9/2002 de Ordenación Urbanística de Galicia, quedaron en situación de fora de ordenación miles de instalacións agrícolas e gandeiras que xa existían nos nosos núcleos rurais. Ante a gravedade desa situación que se xerou, despois dun acordo entre organizacións agrarias e a propia Consellería, incorporouse unha disposición transitoria, a número 11, a Louga, na que se garantía que as instalacións destinadas a actividades agropecuarias existentes con anterioridade a esa lei e situadas en núcleos rurais ou en solo rústico poderían manter a súa actividade. Contemplábase tamén que esas construcións podían acometer obras de conservación ou de reforma, así como ampliacións que non superasen o 50% do volume orixinal. Esa disposición transitoria permitiu dar unha solución e preservar a actividade de miles de pequenas explotacións no territorio de Galicia e mesmo posibilitaba tamén a súa renovación, a mellora ou a ampliación. Sorprendentemente, na nova lei 2/2016 do solo de Galicia, transcríbese a dita disposición transitoria, pasando a ser agora a número 4, pero coa excepción de que desaparecen os núcleos rurais. Polo tanto, os centos ou quizáis miles de instalacións agropecuarias que xa existían en núcleo rural volverían á situación de fora de ordenación, excepto as determinacións que poida establecer o planeamento xeral de cada concello. Como queira que a maior parte dos concellos rurais de Galicia non teñen planeamento xeral en vigor, a aplicación desta lei deixa fora a maioría desas instalacións. E tamén afecta a unha serie de explotacións gandeiras que están solicitando precisamente plans de mellora para a súa ampliación, para a súa modernización, para mellorar, en definitiva, esas explotacións e moitas delas contando coa incorporación de mozos. Deixas, polo tanto, nunha situación delicada e tamén os concellos, porque iniciados eses trámites de elaborar un proxecto, de tramitar a solicitude do plan de mellora, de ter mesmo tramitado ante o banco mellora financiación para a súa ampliación ou mellora na explotación, pódense ver na situación de que o concello non tramite a licencia por culpa de quen lexisla.
E a min isto é algo que me inquieta, sobre todo despois de coñecer eses datos que nos daba a Consellería de Medio Rural, que eran tan alentadores no que se refire á incorporación de mozos e mellora de explotacións gandeiras. Xa non é só vital falar da supervivencia dos actuais núcleos rurais, senón do futuro das actividades económicas que neles se veñen desenvolvendo vinculados á ganadería e a outras actividades tradicionais, porque os que pertencen a outro tipo de actividades vinculadas a actividades industriais diferencianse polo seu volumen e, evidentemente, non teñen cabida neses núcleos rurais. Estamos falando de actividades ben diferenciadas, como poden ser cebadeiros a gran escala, granxas de cría de polos, etc. Polo tanto, hai que ter en conta tamén o momento actual de recuperación da aldea que se ven demandando por parte de moitos colectivos, que demandan a produción e a comercialización de produtos de carácter artesanal. Precisamente, hai un colectivo importante na nosa comunidade autónoma que ven demandando non só a produción, sino a autorización da súa comercialización. E isto, sin dúbida, sería importante para revitalizar as nosas aldeas. Entendemos, ademais, que no suelo de núcleo rural, a parte do uso residencial, debe de estar e convivir con el o uso de explotacións gandeiras, repito, de uso tradicional, como ven sendo habitual nos núcleos rurais de toda Galicia. En canto á emenda, simplemente se fai con unha finalidade de ampliar, de complementar e aclarar esa norma, e por iso a propoñemos, é unha emenda de engádega. En todo caso, parecenos que isto, despois de que o deputado non adscrito xa anunciase a súa intención de non admitila, a nós parecenos que ten o suficiente calado, dende logo non nos imos opoñer á moción polo feito de que el decida non admitir esa emenda, que o único que fai, en todo caso, sería ampliar, en todo caso, puntualizar, e por iso tamén propoñemos que esta modificación se realice canto antes. 6 minutos, o voceiro do Partido Popular. Bos días, moitas gracias, presidente. Desde o Grupo do Partido Popular queremos reseñar que vamos a votar a favor da moción presentada polo diputado non adscrito, porque, a pesar de que nestes momentos estáse a debatir a elaboración dun reglamento nos aclare as dúdas que temos os concellos sobre dita lei, que precisamente no día de mañá hai unha reunión da FEGAN, promovida pola FEGAN, no cal xa todos os concellos nos pediu se queríamos aportar ideas para a elaboración deste reglamento, no cal nos parece que é importante, sobre todo para que aclarar todas estas dúdas que nos surgen ca nova lei do solo. Parece-nos importante que se aclaren estas dúdas, porque os concellos, sobre todo, que estamos aquí representados, somos a maior parte concellos onde o sector primario, neste caso é o sector gandeiro, e é o motor dos nosos concellos. Polo tanto, temos que facer de todo o posible para que dito motor non sufra e que o seu desenvolvemento, xa que ten bastantes atrancos o día de hoxe, que está a sufrir, e que polo menos por parte dos concellos non seamos un atranco para que eles podan seguir fortalecendo o seu desenvolvemento. Polo que esperamos que con esta moción presentada polo diputado non adscrito axude a que todos os organismos, Xunta, FEGAN e outros organismos que están colaborando coa Xunta de Galicia na elaboración deste reglamento, como o Colegio de Arquitectos Técnicos, o Colegio de Secretarios, fagan o necesario para que solventen este problema que se nos presenta aos concellos e aos nosos veciños. Por lo tanto, como decía, desde o Grupo Partido Popular vamos a votar a favor desta moción presentada polo diputado non adscrito. 3 minutos o diputado non adscrito. A haber unanimidade, eu non teño inconveniente ningún, está todo dito, falado, a portavoz do PSOE incluso foi máis contundente que eu, entón totalmente de acordo e gracias, nada máis. Unanimidade. Décimo primeiro punto. Moción do señor diputado non adscrito relativa á necesidade de regularización das edificacións construídas en solos rústicos en as correspondentes e necesarias licenzas municipal e autonómica.
10 minutos o voz do diputado. Gracias, señor presidente. Espero que tamén un pouco sean necesarios para debatir esta moción que presenta, pues, claro, algúns xa os vivimos anteriormente en situacións como estas, pero, bueno, son casos, neste caso, dos casos extremadamente alarmantes, e creo que hai unha necesidade por parte da Xunta de Galicia, máis en esta época de crisis e de convulsións sociais, das edificacións construídas en solo rústicos sin as correspondentes e innecesarias licencias municipal e autonómica. Eso creo que necesita reformas e solucións urxentes e que se impida esas demolicións e que esas persoas podan seguir disfrutando desa vivenda que fixeron con moito esforzo, fai tempo, e que afecta basicamente a sectores de población empobrecidos porque vemos con sorpresa porque outras edificacións que presentan eses mesmos problemas que pertenecen a emporios, sociedades, etc., que todos temos na cabeza, aquí e fora de aquí, podemos nombrar o Talaso de Olla, os chalés de San Vicente do Mar, etc., siguen sin ningún problema levantados a pesar de que as leyes son as mesmas para todos. Tamén se me presentan aquí dúas enmiendas de sustitución, unha de engádeda e outra de sustitución. Na de sustitución, volvo a decir o mismo. O sea, é unha cuestión semántica. A primeira é exactamente igual ao que digo eu, prefiero máis do Partido Socialista, simplemente que pon, perdón, en vez de añade a fórmulas legais. Hombre, eu cando pido fórmulas aquí, ou cando pido algo é respetando a legalidade. Na segunda, non hai problema ningún para que se poda añadir a palabra legal. E na segunda, volve pasar o mismo. Eu poño, pide asesoramento, e el pide legalización e eu pido regularización. Non sei, na C pide protocolo de análisis da situación e eu pido revisión. Na D, modificar as contas e eles pide, eu poño revisar os baremos. Noutra, impostas, poño interpostos. Determinar e graduar a cuantía, eu pido a proporcionalidade. Quero dicir que non aporta nada, simplemente un tema semántico e, en principio, non teño inconveniente en que se añada a palabra a grupo a enmienda a palabra legal, pero o resto non aporta, repito, nada novo. Pola que respecta ao Partido Popular, tamén a relación é similar a que eu teño, simplemente, se non entendo mal, ponse, entre comillas, respectando a lei vixente, estudia a posibilidade. Obviamente, eu creo que é un tema no que todos deben de participar, todos os grupos políticos deben de participar, deben de aportar ideas, e por a miña parte non hai ningún problema en que se añada tamén o que dice aí, respectando a lei vixente e estudiando a posibilidade, porque despois é todo seguido igual. Si eso, despois, para non crearlle máis estrés xurídico-administrativo ao secretario, que esta foi unha sesión tranquila, pois explícolle como quedarían, si é así, o leo ya seu. Si quere ler... Perdón? Sí. Nada máis. Ben, 6 minutos o Partido Popular. Sí, bons días. Antes de entrar a debater esta iniciativa, eu quixera recalcar que nos mostramos profundamente sensibles e facemos exercicio da máxima capacidade de empatía entendendo a situación social e económica na que se atopan estas familias das que falaba o señor Martínez na súa proposición. Dito isto, queremos partir dunha premisa que é fundamental como é o ordenamento, a ordenación do territorio, non? E non podemos caer en erros de faianos que era ir facendo según cada un lle iba aparecendo, non? Entón, ten que ser dunha forma ordenada. Dito isto, certo é tamén que neste caso, como ben decía o deputado non adscrito, non estamos a falar de grandes obras nin de grandes palacetes, sino que estamos a falar de vivendas de familias que ademais teñen unha situación económica, unha situación social de risco e, polo tanto, unha maior vulnerabilidade social. E son familias as que, detectada a irregularidade da súa edificación, se fai orde do que por lei corresponde, porque a lei non vai a diferenciar outra cousa que quen cumple e quen non cumple, non? Entonces, a lei o único obxecto que ten é regular e ordenar o territorio.
Outra cousa é que, detectada esta situación social, as administracións articulen os mecanismos de apoio e de axuda dos que dispón para dar resposta á situación emerxente destas familias, como xa se fixo tanto por parte da Xunta de Galicia e polos concellos. Certo é que o fallo da sentencia pode parecer exagerado, non? Pedindo incluso o cárcere, non? Para este tipo de construcións que, como decía, son vivendas familiares, non? E máis cando, bueno, pues incluso hai organismos públicos que realizan edificacións ilegais sin que se interveña e sin que, bueno, pues se lles pase factura da súa irregularidade. Un caso que temos, ademais, aquí, nada máis cruzar a rúa no número 11 da rúa San Marcos. Pero, bueno, como xa dixen antes, a lei é a que ten que facer esa diferencia de quen cumple e quen non cumple. Non teño moito máis que engadir. Resumindo, nos solidarizamos coa intención da súa proposta, fixemos esa matización un pouco para evitar que este acordo pudera incurrir en posibles irregularidades con respecto ao marco xurídico actual e, se é aceptada, pois non temos máis que engadir. Nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o Benega. Nos coincidimos tamén na gravidade da situación, pois na que quedan eses propietarios desas vivendas, na situación en que quedan, non? Bueno, tamén vostedes, este é un debate, eu creo que moito máis de fondo, non? Estes son 2 exemplos, 3 exemplos, 4 ou 5 que poden xurdir pola provincia de Lugo ou por todo o país, pero eu creo que todos coincidiremos en que isto é produto da desastrosa política urbanística levada nas últimas décadas adiante, non? As competencias do control e todo iso, que son, se son da Xunta, se son dos concellos, bueno, aí poderíamos debatilo. E, desde logo, que os chivos expiatorios sexan unhos traballadores que fixeron, como se explica na moción, a casa cos seus aforros, pois, desde logo que non é de recibo, non? Se miramos para outros sitios, como se puxeron exemplos tamén. Eu vivo nun concello onde hai bloques de apartamentos a medio construir que non tiñan os servicios mínimos, algúns que tiñan unha planta de máis, un semisótano transformado en planta, algúns con sentenza para derrubo, que foron ocupados sin licencia de primeira ocupación, outros que foron ocupados sin licencia de primeira ocupación e con luz de obra. Estamos falando de bloques de apartamentos, de 100 apartamentos, de 80, de 70, e non pasou nada. E non pasou nada, siguen todos en pé. Siguen todos en pé. Hai responsabilidades políticas ao respecto. A responsabilidade política máis grande ten o Partido Popular, que é o que está gobernando aquí, salvo 4 anos do bipartito. Curiosamente, cando gobernou o bipartito, puxo o dedo onde tiña que poñelo a respecto do que estaba ocorrindo a nivel urbanístico, nese concello do que estou falando, igual que en outros, non? Despois, mírase para outro lado, as responsabilidades son dos concellos, despois a responsabilidade do técnico, é do secretario, é do arquitecto porque non fixo o informe, un caos no que convertiron este país, porque ustedes, cando gobernaron, convertiron este país pois nunha terra a disposición de canto especulador viña aquí, ni máis ni menos. E a eses non lles pasa nada, E uns labradores, uns traballadores, que dun xeito ou doutro pois foron facendo unha vivenda, desde logo que a lei hai que respetala, lóxicamente, pero tamén están os alcaldes e alcaldesas de turno para dicirlles isto faise así, isto non se fai así, non? Por lo tanto, que emende o Partido Popular hasta me dá a risa, non? Ustedes tenen responsabilidades para solucionar isto. Non o van a solucionar con unha emenda á moción do non escrito. Non, isto non se soluciona así. Tenen responsabilidades políticas e o seu partido está gobernando na Xunta. Entón, isto é fazer un paripé e perder o tempo. Xa lle digo que nós vámonos abster nesta moción, non? Para nada concordamos coa emenda do Partido Popular. Coincidimos co fondo da cuestión.
no que propón o diputado non escrito, pero hai moito que debatir, moitísimo que debatir e moito que falar non? A respecto disto. 6 minutos, o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Me parece que hai moitísima sensibilidade en torno a este asunto que, por certo, o merece. E non só en este plano, tamén me gustaría que o Partido Popular tuvese esta sensibilidade cando dicta decretos, cando dicta ordes, cando dicta leis, porque tamén hai familias que se van á rúa, tamén hai familias que quedan despoxadas do seu patrimonio, que quedan despoxadas da súa vivenda, nenos que teñen problemas para ter unha alimentación saudable, etc. Esa sensibilidade estaría moi ben que amosasen en eses casos e, por certo, a practicasen gobernando. En canto á emenda presentada polo Grupo Provincial Socialista a eso, aunque o deputado non adscrito lle parezca insignificante e apelando a que escoite as explicacións que lle vou dar en torno á mesma, presentámola precisamente porque non a consideramos insignificante, aunque nunha lectura por encima dela poida parecelo, non? O primeiro punto que modificamos é ese de instar a Xunta de Galicia a establecer as fórmulas legais necesarias, incluse a palabra legais, precisamente para evitar o incumprimento a marxe do ordenamento xurídico de sentenzas que xa están dictadas en torno a temas e asuntos concretos como este. No punto B, que o organismo provincial na labor de asistencia e colaboración cos concellos continúe asesorando os municipios. É dicir, todos os concellos saben que teñen asistencia, que teñen asesoría técnica en materia de urbanismo en esta Deputación. Só teñen que pedilo e serán atendidos convintemente, coa finalidade de acadar unha coordinación eficaz coa Administración autonómica na legalización destas casas sobre as que xa pesa unha orbe de derribo. Por que poñemos legalización en vez de regularización? Porque entendemos que é o que hai que facer, legalizar en canto se poida esta situación. Evidentemente, terceiro, instar a Xunta de Galicia a que, xuntamente coa Deputación e cos concellos, impulsen un protocolo de análise. A revisión que propón o deputado non escrito e a análise teñen connotacións xurídicas diferentes, absolutamente diferentes. Creemos que a Deputación pode aportar na análise desa situación urbanística das edificacións, dos inmobles dedicados á vivenda que poida haber na provincia. Evidentemente, a revisión corresponde aos órganos que teñen esa capacidade revisoria e non é, entre eles, a Deputación Provincial de Lugo. E, como último punto, instar a Xunta de Galicia a modificar as contías das sancións impostas por tal situación de tal xeito que se engada como reglas para determinar e graduar a cuantía da sanción e proporcionalidade coa situación económica da unidade familiar afectada. Esta permítanme que me estenda un pouquiño máis en explicalo. O que propón o deputado propoñente desta moción é revisar os baremos das sancións interpostas por tal situación. Se revisamos a sanción, ten dúas partes. Unha, o montante máximo da sanción, a cifra económica que pode acadar das sancións, e os baremos en función dos cales se calcula a sanción a aplicar. Se modificamos os baremos, non estamos modificando as cuantías. Evidentemente, aplicando outros baremos, poderemos chegar ao máximo da sanción, que é onde está o problema, na cuantía, que non se axustan as cuantías á realidade da situación económica de moitas familias. Por iso nos vamos a máis. Revísese, modifíquense as cuantías das sancións impostas por tal situación, de tal xeito, ademais, que se adapten un pouco ao penal. Parece un pouco sorprendente que poida ser maior a sanción pola vía administrativa que pola vía penal, non? É dicir, usted fixo mal a casa e ten que pagar máis por non haber respetado o procedimento administrativo, por non a normativa en termos administrativos, que ten que pagar menos polo que implica penalmente. Eso é un pouco o que pedimos. Por eso esas matizacións que non desvirtúan a fondo, o que se dicimos é, se admite a emenda
que entendemos que millora, que dá maior seguridade xurídica, incluso a formulación da parte dispositiva, votaremos a favor, senón, ante esas dudas terminolóxicas, absterémonos, tendo en conta que compartimos que hai unha situación que afecta a moitas familias, non a estas que son máis coñecidas, a moitísimas familias que son froito tamén da situación económica que se viviu fundamentalmente no rural galego durante a súa historia e que hai que tratar de dar saída por esta vía e por moitas outras vías que favorezcan que as familias poidan vivir con dignidade. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. A verdade é que estamos ante un verdadeiro oxímoron, o sea, dos ideas que significan de significación contradictoria. Por un lado, como decía a portavoz do Partido Popular, sin ánimo de generar polémica, pois temos que a lei é a lei e hai que cumplila. Decían os romanos que dura lex sed lesc, que era dura, pero que era la lei, e entonces que había que... Hai moita xente neste tema, entre eles eu, que creemos que non se debe de ir a aplicación mecánica e rigorosista da lei, que iso produce tamén, como dicen os romanos, summa ius, summa injuria, o sea, la lei llevada a la extrema justicia, pues es la extrema injusticia. Entonces, andar nese campo é bastante complicado. Entonces, eu creo que, aparte por aquí encima hai un mandamento constitucional que é o da lei a unha vivenda digna, que independentemente de como foran os trámites, eu aquí tamén apelaba ao apelo, que non o dixen antes, ás administracións públicas para que, cando se inicia unha obra que é ilegal ou irregular, se actúe de inmediato, non se deixen levantar, que vayan pasando os tempos. Quizás aí a revisión de todas esas cousas son as que van a permitir, e lamento que o Bloque non vai a apoiar esta proposta, porque se alguén non dudaba era da sensibilidade social que tiña o Bloque Nacionalista Galego. Parece que algo deso, desa sensibilización se perdeu, porque impedir que se estudie, que se mire, que ao final vamos a añadir, igual co de legais, porque xa me entrou a duda a mí se o que pidieron a cousa ilegal. Entón, como hai dudas, vamos a pedir que as fórmulas sean legais. Non sea que a alguén se lle ocurra facer fórmulas ilegais para actuar. Eu creo que hai camiños e hai cauces, e hai outras autonomías que xa tuveron e teñen este problema e que o solucionaron de forma razonable e lóxica, e que aquí tamén se pode facer. Eu creo que todos, además, estamos de acordo no fondo da situación e do injusto que a veces estas actuacións, estas decisións, eu creo que lle podemos poñer fin con un pouco de sentido común. Pola miña parte, nada máis e moitas gracias. 3 minutos o Partido Popular. Sí. Señor Santos, chámame a atención que se fixe nas cuantías de multa. As cuantías de multa están contempladas na lei e no seu momento ningún dos grupos parlamentarios, incluído o Partido Socialista, presentou ningunha alegación. Dito isto, señor Martínez, estamos de acordo coa finalidade desta iniciativa e, como decía ao principio, nos solidarizamos, creo, como gran parte da cidadanía, co apoio a estas familias. E, para rematar, unha pequena reflexión en alto, o desorde urbanístico é responsabilidade de todos, é responsabilidade da Administración e dos administrados. E apelo, entón, a responsabilidade política tamén do señor Veiga, que xa que no bipartito da Xunta puxo o dedo para denunciar irregularidades urbanísticas en concellos onde non gobernaba, eu lle pido que, como membro do bipartito que goberna nesta institución provincial, non poña o dedo, sino que poña a man para correxir as irregularidades manifestas do edificio que alberga a Suplusa no número 11 da calle San Marcos, cunha rehabilitación que non se axusta a licencia e con traballadores nun edificio sin permiso de primeira autorización. Nada máis. Moitas gracias. Seis minutos o Benega, ou 3 minutos o Benega. Sí, bueno, non serían magnitudes comparables, nin sería bon entrar no debate concello a concello, nin todo eso.
Desde logo que nós si temos sensibilidade, temos moita sensibilidade ao respecto e nos solidarizamos tamén con estas familias. Non sei se me entendeu ben o que quixen dicir antes, que hai quen ten responsabilidades, sobre todo cando falamos de solos rústicos, hai quen ten responsabilidades. E desde logo que a Xunta e a axilidade que ten a APLO para unhas cousas que non as ten para outras tamén, e hai responsabilidades políticas. Cando a APLO actúa sobre o débil e non actúa sobre outros, iso tamén ten un nome, non? E detrás hai políticos que toman as decisións, non é que os inspectores da APLO vayan a un sitio así a voleo, irán con uns criterios. Digo eu, non, eses criterios, esas decisións sempre as toma alguén máis arriba, non? Como se viu xa na outra moción, e nesta, desde logo que o urbanismo está a manga por ombro. A Louga aprobouse o 17 de febreiro, agora hai que aprobar está o anteproxecto feito, que vai regular o decreto que vai regular esa lei, que se fixeron apuntamentos a ese respecto na primeira moción. Aproveito para decir que si a Diputación vai a colaborar e colabora, de feito, aproveito para decir que hai unha xornada moi interesante o 31 de maio desde a área de cooperación a concellos sobre urbanismo, sobre a nova lei, que espero velos a todos e a todas ali, e a todos os concellos e técnicos, que será moi importante, non? Desde logo que quede claro e patente cal é a nosa postura e, sobre todo, coas injustizas, digamos así, que se están cometendo con estas persoas a estes dous casos, pero hai máis que probablemente onde se actuou xa e outros nos que probablemente actúen, e desde logo que non é de recibo, non son magnitudes comparables, non? Con todo o que aconteceu, cando se moveron millóns e millóns de euros, pois non se mirou para ali. E cando unha persona, cos seus esforzos e sin a debida atención por parte do Concello ou da Xunta ou de quen fora, pois construíu algo que non se axustaba de todo á legalidade, esa persona é que ten que pagar os patos. Non estamos de acordo con eso, pero nos dicimos que o debate vai moito máis alá e as responsabilidades tenas quen as ten. A máxima responsabilidade ten a Xunta de Galicia gobernada agora polo Partido Popular. 3 minutos o Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Mantemos a nosa postura. Se acepta esa emenda, contará con noso voto favorable, porque coincidimos no que se persigue. Se non se axeita a redacción o que entendemos máis apropiada técnicamente, pois absterémonos ante a posibilidade de votar algo non moi axeitado. En canto ao Partido Popular, señora Teijeiro, eu creo que yo expliquei claramente, que de nada valía modificar o baremo se non modificábamos a cuantía máxima da sanción. Pode chegar ao máximo exactamente. E o que dicimos é que o máximo é injusto, independentemente de quen o votase ou non o votase en ese momento. Non trate vostede de confundir, que se lles dá moi ben, pero non o dan feito. Non o dan feito, que a xente sabe moi ben quen apoia os que votan a xente das casas e quen non o apoia. Así que a coherencia demóstrase, como demostran en este caso. Mire, señor Teijeiro, como demostran en este caso. Hai 2 horas na sesión plenaria sobre asuntos que vostedes decían non é competencia da Deputación Provincial, entón nós votamos en contra porque iso é competencia de outros órganos de goberno, de outras administracións, etc. Entón votamos en contra porque eran iniciativas do Partido Socialista ou eran iniciativas do Bloque Nacionalista Goberno ou do Goberno bipartito, pero, sin embargo, cando as propostas son formuladas por outro deputado, dalles igual onde estea a competencia, que aí non teñen problema ningún en votar, non? Entón, véselles perfectamente o plumero, sábese perfectamente a que veñen o pleno e non hai nada máis, que lle dicir. Sigan así e que, pois, cada un traballando, evidentemente, co seu criterio político e espero que todos con responsabilidade. Un minuto, diputado Nosito. Dou por concluído o debate, gracias.
a emenda que presenta o PSOE o añadido da palabra legais. O resto, creo, repito, que é unha cuestión semántica que non aporta absolutamente nada. Nada máis e moitas gracias. Entonces, non acepta parcialmente? A inclusión da palabra legais no apartado A. Do resto non, porque, repito, é unha cuestión semántica de poñer unha palabra ou poñer outra, que non aporta absolutamente nada, por moito que se empeñe o portavoz do PSOE de dicir que sí. Xa expliquei aquí o que era semántica un día, non me fagan repetirlo. Nada máis e moitas gracias. E a emenda do Partido Popular acepta ou non? Sí, porque é añadir estudiar, se o secretario, digo yo ahora, é añadir a palabra, respectando a legislación vixente, estudiar a posibilidade. O sea, obviamente, as peticións que eu fago son para respetar a legislación vixente. Como as fórmulas que busco eran legais, pero, bueno, por se hai algún error, non hai problema ningún. Acéptase a inclusión desa palabra porque o resto é, repito, nos dous casos exactamente igual. O señor secretario pode ler que este como si vale. Bueno, según me fai chegar, sería incorporar na letra A da proposta de acordo instar a Xunta de Galicia, respectando a legislación vixente, estudia a posibilidade de establecer fórmulas legais para regularizar. O resto mantense. Na B sería colaboración cos concellos, igual, respectando a legislación vixente, estudia a posibilidade de activar de xeito inmediato, dice, de activar ou que continúe activando, algo así, parece indicarse, non? As liñas de asesoramento, etc. E na letra C, pois sería igual modificación, non? De incluir, respectando a legislación vixente, estudia... E instar a Xunta de Galicia que, respectando a legislación vixente, bueno, estudia a posibilidade, non? E incorporar esa emenda parcial que non dispoño dado o Grupo Popular. Por tanto... Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra non hai. Queda aprobada a moción. Decimos segundo punto. Bueno, pasando á parte de control e fiscalización, asunto número 12, conta das resolucións da Presidencia adotadas durante o mes de marzo de 2016, que xa se teñen remitido por correo electrónico. No asunto 13, comunicacións da Presidencia, non se ten constancia de que existan. E no asunto 14, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Hai rogos e hai preguntas. Hai rogos e preguntas, sí. Hai unha pregunta do Partido Popular referido ao Plan Estratégico de Subvencións de Valadouro. E vai contestar o deputado, o portavoz. Moitas gracias, señor presidente. En concreto, preguntei cantos universitarios foron destinatarios da subvención excepcional outorgada pola excelentísima Deputación ao Concello do Valadouro polo importe de 215.000 euros co obxecto de colaborar no financiamento do programa piloto de formación e emprego en agricultura ecolóxica executado en dito Concello ao longo das anualidades 2013, 2014 e 2015. É verdade que é fácil, tal como plantea a pregunta o Partido Popular, caer na tentación de valorar inxustamente e inxustificadamente esta axuda, que eu creo que é o que pretenden, facer demagoxia, non? Da xente que participou, que foi beneficiada deste programa, 2 eran universitarios. O resto non eran universitarios, tiñan formación profesional, tiñan outro tipo de formación, non? Pero hai que ter en conta onde se encaixa isto. Vostedes pretenden concretalo a esa liña en concreto de ensinanzas universitarias, pero hai que ver dentro de que programa, dentro de que capítulo está no fomento da economía, no fomento do emprego da provincia de Lugo. O propio acordo da Xunta de Goberno
adoptado na sesión do 13 de decembro de 2013, expresa que a devandita axuda o financiamento do programa piloto en agricultura ecolóxica promovido polo Concello do Valadouro se pode atopar incluído nos obxectivos xerais da liña 5 do Plan Estratégico de Subvencións para o ano 2013. E, sobre todo, adquírese o compromiso de incluir no Plan Estratégico de Subvencións de 2015 a subvención que terá carácter plurianual co obxecto de colaborar no financiamento do programa piloto de formación e emprego en agricultura ecolóxica. Os obxectivos xerais da mentada liña do Plan Estratégico 2013 xa sinalaban o seguinte: impulsar a realización de actividades socioculturais que contribúan na loita contra a destrucción de emprego e que permitan unha mellora nas condicións de vida dos cidadáns, logrando o desenvolvemento da sociedade. Obxectivo conseguido, visto que a raíz desa escola pioneira na provincia de Lugo se puxeron en marcha iniciativas empresariais e se están xa estando poñendo en marcha agora outras iniciativas empresariais que xeran emprego, que xeran riqueza. Fomentar a realización de traballos de investigación e estudos que permitan que os estudantes teñan unha visión tanto teórica como práctica da problemática e as características do tecido industrial da provincia, obtendo un valor engadido para o noso patrimonio inmaterial e o desenvolvemento de bolsas de estudo e investigación, bolsas ou premios para estimular a formación tanto teórica como práctica de tal xeito que favorezcan o desenvolvemento económico e cultural da provincia. Na definición do programa, incorporado ao expediente ao que vostedes tiveron acceso e do que teñen copia, se non me equivoco, para o seu análise e estudio, ese expediente da concesión da axuda reflexa o ámbito de actuación, os compromisos asumidos polo Concello e a finalidade última perseguida. A finalidade última que se persegue con este proxecto é o rescate do rural lucense. Resulta fundamental ofertar nos habitantes da nosa provincia a posibilidade de crear un emprego que de xeito indirecto tamén permitirá aumentar a empregabilidade mediante a detección e o aproveitamento das posibilidades productivas existentes no rural lucense, concretamente mediante a explotación do nicho de mercado que se atopa na agricultura ecolóxica. A dificultade da concurrencia pública queda claramente xustificada polo feito de tratarse unha subvención destinada a un concello cunha finalidade claramente definida: fomentar a creación de emprego e a actividade empresarial, e polo feito de que o Concello do Valadouro, como entidade pública, ten a obriga de adoptar as medidas necesarias que permitan reducir o impacto da crise no seu ámbito de actuación. Todo isto fai que non sexa posible obxectivamente promover a concurrencia pública. O programa piloto de formación e emprego en agricultura ecolóxica executarase ao longo das anualidades 2013, 14 e 15. Trátase un gasto plurianual, polo que a aprobación do gasto deberá quedar supeditada á disponibilidade orzamentaria e ao cumprimento do principio de estabilidade orzamentaria e sostibilidade financiera. Por outro lado, no artigo 8 da Lei Xeral de Subvencións establécese que os órganos das administracións públicas ou calquera entes que propoñan o establecemento de subvención con carácter previo deberán concretar nun plan estratégico de subvencións os obxectivos e efectos que se pretendan coa súa aplicación no plazo necesario para a súa consecución, os custes previsibles e as súas fontes de financiamento, supeditándose en todo caso ao cumprimento dos obxectivos de estabilidade orzamentaria e sostibilidade financiera. Por eso se inclúe no Plan Estratégico de Subvencións de 2015 a subvención ao Concello do Valadouro co obxecto de colaborar no financiamento dos gastos derivados do Programa Piloto de Formación e Emprego en Agricultura ecolóxica. Doutra banda, no propio informe da conta xustificativa explícase aquel encaixe inicial na liña 5 do Plan Estratégico de Subvencións do ano 2013 nos seguintes termos. A devandita subvención encaixa dentro da liña 5 do Plan Estratégico de Subvencións para o ano 2013, xa que, segundo o programa piloto achegado con data 22 de novembro de 2013, polo Concello a súa finalidade é a de combinar formación e emprego no sector da agricultura ecolóxica, modalidade de horticultura. O colectivo de persoas ás que se dirixe este programa é o de persoas desempregadas, xa que o obxectivo final deste programa é a mellora da empregabilidade. En todo caso, o encaixe é evidente ao recollerse a aumentada subvención excepcional no Plan Estratégico de Subvencións do 2015 na modalidade de gasto plurianual. Gracias, señor
Vamos a ver, dice por onde iba o PP. No PP iba por unha cousa moi simple. Pedimos este informe, unha vez fiscalizado, vemos que se concede ao Concello de Valadouro unha subvención dentro do Plan Estratégico de Subvencións que na súa liña 5 dice ensinanzas a universitarios. Efectivamente, usted nos ven a falar de que fan un encaixe. Nós o que queríamos era o dato de universitarios, que son 2, é dicir, entendíamos que entenda que dentro da nosa capacidade e obligación de fiscalizar o pedimos así, e que na medida en que nos fai un informe que yo agradecemos tan extenso, pois entendemos que cando menos o tema habrá que darlle unha segunda volta. Moitas gracias. Nos tiñamos outra, señor presidente. Creo que tocaba unha pregunta por pleno. Se falamos varias veces tamén. Se non importa que estamos no seguinte, porque temos xunta xeral de Suplusa despois. Ben. Hai unha pregunta do portero non escrito que pregunta quen encargou, bueno, por que motivo se encargou un informe a don Antonio López Díaz, catedrático de Dereito de Financieros da USC. Contesta o portavoz. Aquí son catro preguntas en concreto, pero, bueno, vou a contestar todo. Porque digo o número de preguntas, non se ofenda a usted. Bueno, estas horas son como outra, todas son boas para traballar, señor Martínez. Quen encargou dito informe en base a que? Encargouno o órgano competente en base ás recomendacións recollidas no expedente do Orzamento Xeral da Deputación Provincial de Lugo, que foi explicado en sesión plenaria en esta sala de plenos e que todos os deputados teñen a súa disposición. Por que se lle encarga a un especialista de Dereito Financiero e Tributario e non a un especialista en Administración local? Decirlle que se lle encarga á Universidade de Santiago de Compostela, non se lle encarga a un especialista en concreto. Encárgase á Universidade de Santiago de Compostela e a Universidade de Santiago de Compostela quen decide sobre quen é o máis adecuado, o máis axeitado para proceder á realización e elaboración de ese informe. De todos modos, supoño que está sobradamente recoñecido o prestixio do profesional que emitiu ese informe para emitilo, ou polo menos moi por encima do coñecemento que en materia de dereito financeiro ou tributario ou da administración local poidamos ter calquera dos membros da corporación. Cales foron os criterios para a selección deste especialista e non outro, o que lle acabo de decir, os que utilizou a USC, e o coste do citado informe e partida a que se cargou. O coste do citado informe é de 2.000 euros máis IBE, que é o custe según a distribución orzamentaria da USC, segundo as tasas que ten a Universidade de Santiago de Compostela para o cobro para este tipo de informes que lle solicite calquera entidade pública ou privada. E a partida na que se cargou é a 9200-22706. Hai dous rogos, son do deputado non escrito, referente ao IES de Becerrea, xa se puxo en contacto esta deputación con eles e vai a recibilos, e outro do Partido Popular no tema do desbroce, que xa está tamén o diputado de Viaxe Obras sobre o tema para empezar lo antes posible. E creo que non queda máis nada. Si agora temos Xunta Xeral de Suplusa. Sí. Señor presidente. Diga, perdona. Non me permita a pregunta que lle trasladei. Sí, perdón, olvídeme. Vai facer unha pregunta ao señor diputado. Bueno, bos días a todos os diputados e diputadas. Despois de escoitar todo este jirijai que a veces se forma nos plenos, permítanme que lles comente unha anécdota curiosa no ano 2008-2009, cando eu estaba gobernando en minoría. O señor Fogarolas dixo á secretaria textualmente: yo no entiendo nada.
está gobernando en minoría y hace lo que le da la gana. Y a señora secretaria comentoulle y dice, señor Fugarolas, las competencias que son del alcalde son del alcalde, las de la Comisión de Gobierno son de la Comisión de Gobierno e las de Pleno son de Pleno. E ao mesmo tempo quero facer unha pregunta ao señor Martínez, cando gobernaba en minoría en Becerreá, se lle daba traslado das súas competencias ao Pleno. Nada máis, moitas gracias. Pódolle contestar ou... Entón, pode. Delego no concejal de Cultura e portavoz que faga a contestación, porque eu non me acordo como gobernaba. Gracias. Creo que empezamos a ter hipoglucemia, xa non nos acordamos ben das cousas. Venga, levantamos a sesión e que abandone a xente máis ou menos o que é o recinto para proceder á Xunta Xeral de Supluxo. A verdade é que pasan tantas cousas por primeira vez que é a primeira vez que vexo a un diputado interpelar a outro diputado. Cosas veredes